Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 142. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Grazas Jatalín, grazas Adrián Tsunami, a toda a xente que estades xa por aí preparados para vivir connosco un novo repaso en forma de 11 galego do que aconteceu na fin de semana futbolística. Estamos de volta logo dunhas semanas de paro do 11 galego. Houbo repaso da actualidade de 2 semanas. A semana pasada non traballou ninguén. Vividores Team, efectivamente, aí estamos. Vividores Team, de feito estamos pagando un pouco as consecuencias deste tempo de parón. Agora yo preguntamos tamén a Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que tal? Boas noites. Por decir algo. Como estamos? A ver, como estamos? Bueno, o corpo fai e o corpo as paga. Al fin e al cabo, que gústame traballar para non poñerme enfermo. Por lo tanto, un pouco a mellor. Getas Team, di Jatalim, Getas Team. Sí, un pouco sí. Pero aquí estamos, ao pé do canón. A xente pensaba que xa non volvíamos, pero aquí estamos, aquí estamos. E o primeiro, e tamén ademais ven moi ben para recuperar forzas despois da troula e de todas as vacacións, é pasar polo ximnasio, por suposto, polo mellor ximnasio do mundo, na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o Exalta Centro Deportivo, para cumprir todos os vosos obxectivos cos mellores profesionais, máquinas sempre a vanguarda. Cada vez falta menos tamén para a apertura dese Exalta Halo, dese Exalta 2.0, cun local maravilloso. Se camiñades xa por esa zona en Pontevedra, o carón do Burger King da Avenida de Ourense, pois xa vedes aí un cartel de próxima apertura Exalta Halo. Bueno, é espectacular, así que moi atentos, estaremos aquí en Figa coa bola a esa apertura do Exalta Halo. Haberá que facer tamén algo de contido dende ali. E xa sabedes que o Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. E onde marchamos, Antón, para falar do xogador Exalta da xornada? Certo que non marchamos... No, a ti moi preto, Sí, de mí moi preto, porque probablemente no momento de maior dificultade, máis presión, cando máis queima a pelota no ver boquete, logo de que o Compos levara un punto dos últimos 9, e agora usa igualar a no liderado cos picheleiros, o Compos recibe unha casa ao Alondras, que probablemente chegaba tamén no seu mellor momento da tempada, e aí apareceu Adri Armental para dar 2 asistencias, provocar un penalti que significaron a vitoria por 3 goles a 0 do equipo de Secho. E hoxe, lóxicamente, o xogador Exalta a xornada deste 11 galego 142 é o extremo de Ribeira. Adri Armental, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Gracias por invitarme. Grazas a ti por vir, home. O prazer é noso, Sí, gracias. Contento de que me chamedes, bueno, a ver, de pasar un rato bo con vos. Facía falta, non? O do sábado. Sí, eu creo que, bueno, sabíamos que viñamos dunha racha complicada, pero durante a semana creo que o equipo traballou moi ben. Salimos desde o minuto 1 pois moi concentrados. Eu creo que se ve un equipo máis sólido e con máis confianza, non? Bueno, creo que o 3-0 é o resultado é fruto do traballo colectivo. Eu quería preguntarche un pouco pola dimensión que lle dabades ao partido, non? Porque é certo que durante toda a tempada estamos vendo que todo o que fai o Compos, positivo ou negativo, ten unha sobredimensión, ten un ruido externo que é levado a sobremaneira, non? Por estar o Compos na terceira. Entón, como tomabades o partido do Alondras dentro do vestiario? A mensaxe de Xecho, máis alá da vosa xeira, pois ver o Arousa un pouco máis cerca tamén é algo, non, para ter en conta de como sair a afrontar ese partido na casa, ademais. Sí, pois como che dicía antes, pois os nosos últimos resultados non foron bons, pero que as competicións son así, nada ben fácil e sobre todo que son moi largas, non? Prácticamente todos os equipos en todas as competicións ao largo da temporada pois atravesan distintas rachas, pero en canto ao vestuario
o vestuario está unido e sobre todo creo que esta vitoria o que demostra é o carácter e que o equipo pois quere facer as cousas ben. Bueno, xa que Anxo saiu cos cuchillos e non seguiu o guión para absolutamente nada, aproveito para tirar un pouco do tema e preguntarche un pouco pola túa opinión do que vos chega dentro, sei que o chega algo a ese vestiario, do ruido que hai, o que dicía Anxo, non? Sobredimensionado por estar na terceira, que tendes que gañar, ou parece que tendes que gañar todas as jornadas por 5 ou 6 goles, e a xente indo líderes di que non estades a facer unha boa tempada. Sí, bueno, ao final, pois, cando vimos a este equipo, sabemos da exigencia que hai, e máis nesta categoría, pois creo que desde o principio todos somos conscientes deso, pero bueno, como che digo, creo que a primeira volta foi moi boa, e o equipo conseguiu moitos puntos, o sea, o equipo respondeu. Ahora, sí que é verdad que nos está costando un pouco máis, pero bueno, eu creo que podemos volver a competir da mesma maneira. Agora falamos do partido, pero en comparación o mellor con outros sitios, ti evidentemente sabías onde viñas, sabías da exixencia que ia ter o Compos cando asinas na terceira, non? No Compos, que o obxectivo ten que ser ascender sí ou sí, pero en comparación con outras categorías o mellor máis arriba, a presión é similar estando categorías máis abaixo, non? Non sei se como xogador un pouco presión externa máis que túa propia. Sí, bueno, pero que os clubs grandes pois é así, non? Eu creo que ao final pois ten a súa parte boa, a parte menos boa, pero bueno, hai que saber convivir con eso e sobre todo pois esa presión, digamos, que podemos ter agora é froito de que vamos na primeira posición, o cal tamén é algo positivo, non? Creo que tamén moitos equipos se querían cambiar por estar na nosa situación e bueno, creo que eu que estou dentro, pois a verdade é que creo que o máis importante pola miña experiencia é un pouco o traballo de toda a semana e durante toda a temporada, e o que vexo todas as semanas é que o equipo pois traballa, que se esforza, que quere facer as cousas ben e bueno, eu creo que eso é un pouco o que depende de cada un. E agora lle deixo a Antón tamén falar do partido, pero a nivel persoal, imagino que moi contento, non, desta volta a casa despois deses anos en Gibraltar no exótico, pero tamén os anos en Primeira Federación, Alcoyano, Atlético Sanluqueño. Non sei se a volta a casa, máis alá de todo que se fala do Compos, imagino que moi contento, non? Sí, estou contento, sí que é verdad que estuve en uns anos de Erasmus, podese dicir, pero bueno, apetecíame pois achegarme un pouco máis aquí a miña familia, aos meus amigos e bueno, a verdade é que desde o principio pois noto o apoio do club, dos meus compañeiros, que é o máis importante, e do corpo técnico, e xa che digo, estou ilusionado e motivado de intentar pois aportar o meu granito de arena para sobre todo sacar ao Compos dunha categoría que eu creo que non lle corresponde. Habrá que falar dos méritos que fixo Adrián Mental para estar aquí, porque foron 2 asistencias, o penalti provocado, non sei, creo que temos os vídeos, pero 35-36 a esa punta de velocidade, cuidado. Bueno, a ver, o importante é que o equipo gañou, non? Eu creo que as asistencias, neste caso, e o penalti, pois chegan gracias ao traballo de todos. Eu simplemente, como che dicía antes, trato de axudar ao equipo pois na miña maneira. Eso está moi ben, pero Guimerán, o lateral esquerdo do Alondras, aínda está buscando, porque son 3 accións similares nas que, como di Antón, coa diferencia de idade que hai, esa punta de velocidade comes a carreira as 3 veces moi ben, que evidentemente ten que haber detrás un traballo do equipo, como para un penalti, pero creo que ti a nivel físico, creo que te estás topando moi ben. Bueno, sí, encontrome ben, é algo que sempre foi moi importante para mí, é contar co apoio dos compañeiros, e xa che digo, as asistencias están ben, pero o importante é o traballo de equipo e que se consiga o objetivo. Ao final tamén
Pois falasme do lateral, quero dicir que o Alondras pois fixo un gran partido, creo. Creo que é un gran equipo e iso dá máis valor aínda máis se cabe a nosa vitoria, non? E sobre tamén sobre o compo, sobre a xera de resultados, supoño que o debe do equipo está sendo nestas xornadas, neste treito da tempada, mellorar fora da casa, non? Sí, estou de acordo. Creo que é un pouco o noso debe. Penso que na casa, pois, podemos, creo que facer máis a nosa forma de xogar, creo que a facemos con máis facilidade, e creo que somos máis solventes na casa. E si que fora da casa pois nos está costando. Creo que é o noso debe, creo que é un equipo campeón, que quere ser campeón, creo que ten que sacar moitos puntos, gañar moitos partidos, eu creo que temos que trasladar esas vitorias que conseguimos como locales tamén como visitantes se queremos conseguir o objetivo. Volvendo ao tema das asistencias, é máis doado se hai un rematador como Maceira, non? O terceiro gol que vimos esta finde, esa cuchariña queda moi bonita, pero tamén hai que meterlle a cabeza como ya mete el. Sí, totalmente. Non só Maceira, que está facendo unha temporada excelente, sino todos os compañeiros, porque cando o equipo funciona, sobre todo para a xente de arriba, pois todo é máis fácil. Eu podo facer a última asistencia, o dianteiro pode meter un gol, pero hai moito traballo detrás de todos os compañeiros, desde o porteiro hasta a xente que menos xoga. Eu creo que o importante é eso, que as estadísticas tamén, pero o importante é o traballo de equipo. Falando de compañeiros, non sei canto adoitabas seguir o fútbol galego cando estabas aí de Erasmus, pero por preguntarche que é o que máis te sorprendeu no teu regreso ou que futbolista do Compo te sorprendeu máis, non sei se coñecías aos Unai que chegou neste mercado de inverno, Diego Rodríguez, Damián Noia, o propio Goris que saiu da canteira do Sigüeiro, non sei un pouco como te sorprenderon. Sí, eu evidentemente, claro que seguía pois todos os equipos galegos, a terceira galega, teño amigos xogando en categorías inferiores, o sea que sempre sigo gústame moito o fútbol e prácticamente sempre seguía todas as semanas. Neste caso que me preguntas polo Compos, pois sí que a verdade que non che podría dicir porque hai moita xente xoven, a verdade creo que o club está facendo ben nesa mezcla de xente xoven e un pouco máis veterana. A verdade é que todos os nombres que ti dis son xogadores con moito futuro, que ademais están nun equipo que ten, digamos, un caldo de cultivo óptimo para mellorar. Esa che digo, creo que vexos entrenar todas as semanas, o máis importante é que traballan e que queren facer as cousas ben. Eu creo que teñen moito futuro e iso tamén é positivo para o club. Está quedando unha entrevista entón moi de futbolista profesional, notase toda a bagaxe que ten Adrián Mental como coa súa carreira, así que xa que o partido foi sábado e a nos encántanos a troula, algo de troula houbo de celebración, non? Que ademais o partido foi sobre as 6, unha duchiña e a tomar algo, ou nin iso. Sí, a ver, claro que se celebre máis despois desa un pouco racha que levábamos, pois creo que é positivo celebralo, pero bueno, xa, como che digo, o equipo está pensando xa no próximo partido que é o importante. Porque como dixemos no principio do directo, semana de 3 partidos na terceira, Barbadas a domicilio xoves e despois Racing Vilalbes na casa. Barbadas a domicilio xoves, o Arousa xoga o mércores contra o Viveiro na casa. O Compos despois de moito tempo na clasificación pode verse segundo a hora de comezar un partido. Sí, a verdade é que, o Arousa neste caso está facendo unha segunda volta moi boa. Esa che digo, pois este primer posto tamén, como che dicía antes do Londres, pois dá máis valor si cabe ao traballo que está facendo o equipo, porque é un equipo que está facendo moi ben e que ven apretando. De feito eso, o miércoles si gana pois podría ser por diante, pero como che dicía ao principio, creo que
as competiciones son moi largas, non? Son moi largas e moi difíciles e aínda quedarán partidos, aínda quedará moito por pelexar bueno, xa che digo, o que temos que facer é olvidarnos deste último partido e pensar no seguinte. Comparación do primeiro Compos no que, non digo debuta, pero bueno, prácticamente das a coñecer a Adrián Mental sendo un raparigo a este Compos no que regresas agora, como cambiou o conto en canto a afección, en canto a club, as diferenzas que ti ves, evidentemente chegando moito máis maduro agora, pero como ves a diferenza dos dous clubs? Bueno, sí que é verdad que a min pois cólleme moi novo a primeira etapa, era prácticamente o meu primeiro ano sénior, o equipo acaba de ascender tamén a segunda B, bueno, sí que foi unha última etapa un pouco convulsa, que acabou co descenso de categoría, pero bueno, en canto a instalacións e un pouco campo de entrenamiento, a verdade que non cambiou moito e os recursos que ten o club, pois a verdade que son moi bons, eu que sí que é verdade que estuve en equipos pois fora de Galicia, pois as condicións que hai neste club pois son excelentes, a verdade. Eu creo que neso pouco cambiou o Compos e como xe digo, creo que non só eu, sino calquera persona sabe que é unha categoría que non lle corresponde por un pouco por club en xeral, sobre todo por cidade, será o equipo da capital de Galicia por afición e bueno, creo que neso estamos. Habrá que sacar os vaciles. A ver a qué, anda Jatalim dicindo xa pensando no próximo partido, veña outro tópico, notase que andivo por aí arriba, ten a lección aprendida, a xente, Jatalim é como o azote do chat, non? Está aquí sempre connosco e meténdolle un pouco de cera aos xogadores, Adri, sempre está aquí metendo cera. Sí, no, estou esperando polas preguntas esas que son as peligrosas. No, peligrosas tampouco. Tampouco tanto. Estas eran as tranquilas, agora son as que chiquitan os colores, ¿no? Dai, Antón. Hai dous compañeros de equipo que preguntan polo mesmo. Vaya. Gustan as Paredes, canto de cómodo estás facendo Paredes nos partidos. Non sabía eu que ahora viñan as peligrosas, ves? Non sei non se pode dicir quen o dixo, non? Quen fixo a pregunta. Podes tentar adiviñalo, foron dous compañeiros teus. Porque igual é algún que non as devolve as Paredes, entonces podría ser meter un pouco caña, pero bueno, sí que me gustan as Paredes, sobre todo si más devolven, porque si non quedo bastante vendido, de verdad. Quen non devolve as Paredes? Directamente. Non vou a dar nombre. Tampouco intentar adiviñar quen lanzou a pregunta. A ver, tampouco, creo que foron de borrollo ambas, Non para sacar os colores. Algún ocúrreseme. Hai outro que pregunta espera, eu non teño claro de que esta pregunta sexa para él, pero bueno, adiante. Vale. Hai outro que pregunta se crees que Balín me da miedo ya. Se crees que Balín ten ouro na casa. Pois, mira, ahora que falas de Balín, pois a tirar pregunta viñame a cabeza tamén. O sea, sempre me ve a cabeza Balín. Así que bueno, Balín é un crack, a verdad. Como profesional e como compañeiro, pois só teño palabras positivas hacia ele, a verdad que é unha persona que sempre crea o ambiente no vestuario e eu creo que é moi importante de cara a un ambiente ótimo de traballo, pois ese bo rollo que transmite. Non era que eu pensaba, Antón, non era que eu pensaba. Mais, Sebanillo, que é o que máis se gusta de xogar no Compos e remata cunha mensaxe de que tedes o apoio total da afección? Polo menos da súa parte, non sei se do 100% da afección, pero da parte que representa Sebanillo, sí. Pois a verdade é que, bueno, o Compos pois é un equipo histórico, a verdade, xogar pois nese campo con esa afección cada 15 días, pois a verdade que é unha maravilla, non? Creo que unha das cousas máis positivas do fútbol en este caso no Compos pois é tratar de facer feliz a xente, de dar alegrías a xente
un pouco o que quere e polo que traballa o grupo todas as semanas e por eso tamén, non? Outro que di, pregúntalle a Adri algunha historia con Dani Guiza no Atlético Sanluqueño, que claro, unha pregunta perfecta tendo en conta o de Torrente presidente, non? Pois mira, Wiza, a verdade que eh, eu compartín ano e medio con el sí que teño unha anécdota del que bueno, xogábamos un partido na casa que bueno, el non solía xogar titular, pero era un partido na casa que creo que perdemos pois 0-3, 0-4 prácticamente, o sea que non foi o noso día. El saleu no minuto 75, estaba o partido xa sentenciado, digamos eso, 0-3 ou 0-4. Tuvo unha ocasión, bueno, pois fallouna. Entonces eu acórdome que creo que non xogar ese partido, ou cambiarme, non sei, no descanso, e chegar ao final do partido, entrar no vestuario e vira como medio chorando, sabes? Claro, unha persona como Wiza, que é Wiza co seu palmarés, un campeón de Eurocopa, velo chorar, sabes? Pois impresionache, non? Entonces, bueno, eu teño moitísimo respeto hacia el, e claro, preguntaba a un compañeiro, oye, que pasa, sabes? E o compañeiro dicíame que fallou unha ocasión, sabes? Claro, chocábache por eso, unha persona que ganou todo e falla unha ocasión e sentío, sabes, de verdade, era pois unha persona que lle gustaba moito o fútbol e que era moi do Atlético Sanluqueño, no equipo ese no que compartimos equipo. E ti en plan, veña, que o resto fallamos 5 ou 6 por partido e non nos poñamos aquí a chorar, veña, espabila un pouco, tío. Nada, eu a verdade que tiña moito respeto, a verdade, unha persona, claro, como Wiza, pois chegas ao vestuario e velo, pois imponche, sabes? Pero xa chegou, era un crack, como compañeiro, a verdade, moi boa persona e tiña moi bo corazón. Seguindo coa brincadeira de Antón, polo actor ou actriz favorito non lle preguntache, non? Torrente, evidentemente. Antón. Nada, pero rematando xa. sí que el tenos contado que foi unha resposta un pouco de cachondeo, que non era seria, sabes? En plan, foi de cachondeo, o que pasa é que se quitou, se desmadrou un pouco. Viralizouse bastante, a verdade que sí, a verdade que sí. Sí, exacto. Novo fica boleiro. Nah, digo que rematando xa, hai un derbi aquí por saber se queres un The Last Dance nalgún destes campos, en Barraña, ou se estarías disposto a colgar as botas no equipo da tua vila no Cidade de Ribeira. Bueno, eso que xa me queren retirar. No, pero no, é coña. Bueno, a verdade é que a mí sempre, eu prácticamente toda a miña base soína no Xunto de Guiño, no equipo de aquí de Ribeira. Para min foron os mellores anos, a verdade, porque como eu sempre digo, aí aínda non estás corrompido e a verdade é que disfrutas do fútbol e para min é a mellor época, non? Sí que me gustaría, pois, acabar xogando aí nese equipo que sempre tuven moito cariño. 35 anos, dis que xa che queren retirar, ata que anos calculas? Ata que ano poñemos antes de colgar as botas? Polo de agora, a punta de velocidade sigue latendo, así que eu creo que 4 ou 5 máis mínimo, non? No. Bueno, non sei, evidentemente non che podo dicir porque non sabes como vai acabar a temporada, que vai a pasar, bueno, pero sí que evidentemente pois cada vez queda menos, é unha realidade, pero bueno, intento eso, aproveitar ao máximo cada entrenamiento e cada partido bueno, eu creo que aínda me queda, polo menos estou motivado e aínda podo axudar no que poda. A última pola miña parte, Antón, por preguntarlle un chisquiño por Gibraltar. Que tal aquela etapa, que tal o fútbol gibraltareño, que tal os monos, adaptación un pouco a esa zona que é especial, non? Un pouco no mundo. Sí, pois a verdade que é unha experiencia moi peculiar, non? En todos os sentidos, sí que é verdade que eu non vivía en Gibraltar, eu vivía neste caso en Algeciras, pero é, pois, bueno, o que se fala, non? Un solo campo, a afición é un ambiente, bueno, moi frío porque non hai a cultura de fútbol que pode haber en España, pero bueno, sí que
están tratando de mellorar un pouco as condicións da selección, pois poñendo un número mínimo de xogadores locais no equipo, no 11 titular en todos os partidos. Aparte teñen pois esa peculiaridade de que os dous primeiros pois xogan no verán pois competición previa europeo, non? Que eu creo que é algo atractivo para a xente que bueno, que a xente máis humilde pois que quere vivir eso, e xa che digo, creo que é unha liga con moito potencial, pero que está evidentemente en vías de desarrollo. Sabes, perdón, Antón, xa termino. Sabes que nese equipo no San Josefs, agora que se xogou a selección galega UEFA, a persoa da selección andaluza que fixo a aliñación indebida, precisamente nesa previa de Conference League, xogara co equipo xibraltareño, coido que co mesmo que o teu, non sei se coincidistes ou non, pero foi o que fixo a aliñación indebida porque non podía ter ficha P, e precisamente por esa previa de Europa, pois Galicia acabou se enterando e acabou denunciando, e malia perder o partido acabou pasando a seguinte fase, así que foi xusto o equipo protagonista e precisamente por esa previa de Europa. Non me lembro agora do nome do xogador de Andalucía. Sí, que conozo, porque de feito pois, chamoume, falamos despois de que pasase eso, e claro, bueno, ele evidentemente non tiña idea deso, bueno, sí que eso, está un pouco cabreado, a verdad, pero bueno, son cousas que pasan. Antón. Teño unha última, se podo falar, que é un vacile colleita propia que igual é un triple escandaloso que me vou a meter, pero na túa época no Racing, non sei se houbo coche Ribeira Palmeira con Joselu porque non tiña carné ou algo así, me quere sonar? Algúna historia, algunha anécdota que podes contar con Joselu? Bueno, sí que había o coche ese Ribeira Palmeira Ferrol. Creo que de feito o meu coche xa tiña o cartel de SP, de Servicio Público. Pero bueno, José Lu pois é un crack, non? Bueno, pasín 4 anos con el, prácticamente vivindo ao lado, sendo veciños. Xa somos veciños aquí, aínda que ahora non se ve moito o pelo, pero prácticamente vivindo pare con pare, a verdade é que sempre me axudou, só teño palabras positivas hacia el, e bueno, como futbolista pois foi un dos mellores cos que xoguín totalmente. Sí que temos pasado pois bueno, moito tempo na carretera, podese dicir que era o seu taxista oficial, sí. Algo máis, Antón, o tiro ya clásica? Nada máis, que gañen os xoves que vou eu. Eso xa é presión persoal, xa lle chega co ruido externo, non lle metamos máis nós. A clásica facemos ya todos os protos que pasan por aquí, que por coñeceros un chesquiño máis fora do fútbol, saber a que se dedican, fora do terreo de xogo, non sei, hobbies, traballo, estudos, ese tipo de cousas. En que punto está Adrián Armental, a que se dedica? Pois mira, estudos, teño, digamos, xa os estudos para profesor de educación física. Teño xa o máster de profesorado, e agora, pois, bueno, un pouco a idea é poñerme a opositar. Bueno, de hobbies, a verdade é que pois, gústanme as cousas sencillas, en canto a deportes, son un aficionado a prácticamente todos os deportes, e si que un hobby meu, pois, son bastante seguidor da UFC, da MMA, por un pouco por influencia de meu irmán, que xa o seguía antes de Topuria, incluso antes do fenómeno de McGregor, e son bastante, bueno, gústame seguir as rodas de prensa, intento ver as veladas un pouco en diferido, ver un pouco os campamentos, son bastante friki últimamente da UFC, pero bueno, gústame prácticamente todos os deportes. Sí, señor, curioso. Pois, Adri, oxalá que estiveras cómodo aquí falando connosco, 1 millón de grazas por pasarte, e nada, mellor das sortes no que resta de tempada, a presión xa que xa meta Antón se quere gañar os xoves ou non, pero o dito, que moitas grazas e que unha aperta moi forte. Nada, como dixen ao principio, gracias a vos por invitarme. Apertas, moitas grazas. Grazas. Gracias. Podes colgar a chamada cando queiras, que non cho comentamos antes, pero podes colgar e xa quedamos nós aquí co resto. Moitas grazas, Adri. Nada, gracias a vos. O xoves, cando digas a aliñación na radio, canto
podo decir Adri Puños Armental, sabes? Como sei que está escoitando aínda por isto. Ten punche, ten chispe. Pero bueno, oíste, é un xogador agresivo non son, nunca fui. Xa. Bueno, Graciñas. Cuídate. veña, gracias a vos. Chao, chao. Aí estaba Adrián Armental, un auténtico fenómeno. Andaba Jatalín por aí co chat. Bueno, hubo que censurar algunha que outra pregunta, Antón, pero aí está, pasamos un bo anaco con... Pregúntalle se estivo cómodo na entrevista. Foi un baño de masaxe manual, ni media pregunta crítica ou incómoda. Non, home, non, tampouco é así, pero hai que saber con quen estás falando, Jatalín. Non se pode vir aquí a meterlle a cera a todo o mundo. A veces hai que medirse un pouco, non? Tampouco había tanto baño e masaje, ou seja, preguntas sobre todo ao principio. normais. A ver, ao principio, bueno, un pouco... Ao principio foi polo ruido mediático, polos chíos de Raúl Liñares, faltounos preguntar, pero polo resto, a saco con todo, ou seja, en fin. Xa temos hai clases nos invitados, non dixen iso, digo que, bueno, que tampouco vas aquí a preguntarlle a Adrián Armental se escoitou, se sabe algo dese secho vai caer no compos ou non. Primeiro porque non cho vai dicir, quero dicir, que a ver, é normal, non? Creo eu. Antón non quere dicir moito máis. Eu xa dixen no seu momento, hai 2 semanas, cando pasou todo este fenómeno de secho, que había que seguir. E xa está. Seguimos, el seguiu tamén, e gañoulle 3-0 a Londres, está líder na táboa. Temos o ximnasio, despois de facer exercicio, pois agora temos que comer a proteína dos ovos da boa, os mellores do mundo. Xa está aberta, por certo, a huevería no cantón de San Roque 13 en Melide, ali podedes ir a tomar un café e aínda por riba, pois, mercar ovos da boa a bo prezo, e, bueno, tamén receitas cos ovos da boa, os mellores do mundo, os das galiñas en liberdade, tradición, os de Melide, os dos irmáns Casal, el huevo de la abuela, os ovos da boa. Di? Digo que xa é mala sorte, porque cando estivemos con eles faláramos de cando se inaugurase a huevería, poder facer unha entrevista ali. Xa é mala sorte que xusto a semana que se inaugura, que non o íbamos facer, lóxicamente, un das persoas ás que lle quedo máis cerca é o seguinte entrevistado, máis preto, para poder ir ata ali a facer esa conversa. Bueno, algo faremos seguro. Sí. Así que no día no Carrefour, tamén na meirande parte da hostelería galega, tamén en la huevería, no cantón de San Roque 13 en Melide, el huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada. Quen é o protagonista do bazo da xornada, Antón? Pois lévanos a Tapol, onde o Lalín caeu despois de 21 xornadas nun espectáculo de fútbol. Houbo 7 goles, os 7 na segunda metade. No 68 o cadro do Deza vencía por 1-3 ao Pol, e o Pol acabou remontando o partido vencendo no 90 cun tanto de Alex Arranz, pero o noso protagonista é un bello roqueiro, 37-38 primaveiras, e marcou o 2-3 e o 3-3 con 2 minutos de diferenza para que o Pol sume 19 dos últimos 21, está a 4 do playoff, veremos que pode pasar, veremos que conta. Alex Pérez, que tal? Boas noites. Hola, moi boas noites, que tal? Encantado de estar aquí con vos. Para ir rompendo o xeo antes de falar de fútbol e demais, hai moitos vaciles por Instagram, pero un deles, Alex Pérez ou a Garza, que iso da Garza, como queres que te chamemos? No, xa me imagino que teño uns cantos. O ter tantos anos, a verdade é que vas coincidindo con moitos compañeiros, e ben sabedes que nos campos de fútbol e nos vestiarios hai moito que é moi simpático. Pois iso ven da etapa no Racing, no Vilalbés, lembrome que fora en Boiro, creo. Pois nada, unha xogada pola banda, daquelas aínda cando era novo xogaba de lateral, aínda daba chegado arriba, pois nada, unha xogada pola banda así, cunhas tancadas, e quedou a broma con "Víchedes unha garza polo campo do Boiro" e tal. E dende aquelas, pois, quedou de Alex a Garza. Pois esta fin de semana sacache a Garza a pasear, porque ataque e defensa, 2 goles sendo central, e aparte, logo os veremos, pero incorporándote ben,
Sí, o certo é que si, se che digo a verdade, do enfadado que estaba, non sei nin que facía, no, sobre todo no primeiro gol, non sei nin que facía ele. Pero bueno, a verdade é que sí, o xogar de lateral sí que é certo que agora o estar de central, pois noto un pouco aí enxaulado, aínda me estou acostumando un pouco á posición. Unha garza Moloume o enxaulada. de Tal cual. moloume do que, no, que venda a tapa do Racing Vilalbés, como se non estiveras 10 anos no Racing Vilalbés. Sí, algún ano que outro estive, sí. A verdade é que é un club espectacular, gardo os mellores recordos, xa non só a nivel deportivo, que tamén, pero a nivel persoal, pois a verdade é que eu teño moitísimos amigos daquela etapa, é un club especial, sempre que chegas ali, supoño que a todo o mundo que entrevistache, desacordo de Óscar Lamagia, que coincidiu comigo ali en Vilalba e tal, e todo o mundo di que é un club especial, fante sentir moi querido, e a verdade é que se respondes logo pasas a ser un máis. Antón, Falando un pouco do partido, claro, estades nunha xeira espectacular, estabades nunha xeira espectacular antes do partido de onte, pero triunfo diante dun Lalín que chegaba sen perder dende a xornada 4, non sei un pouco como valorades. Sí, a verdade é que levamos agora unha xeira moi boa, o outro día a primeira parte sí que foi pois bastante igualada, tivemos quizáis nós aí unha ocasión moi clara por parte de Cuadrado, pero despois na segunda, a verdade é que para o espectador foi un partido bonito de ver, non? 7 goles e a verdade é que foi unha locura. Xa che digo, foi os goles deles o empezar a primeira parte, a segunda parte, perdoa, neso, nun momento, nun abrir e cerrar de ollos, póñense un 3, eles teñen un equipo que a verdade que defenden ben, e logo polas bandas pois teñen moito perigo e por algo están de líderes con esa ventaxa. E despois, pois nada, dicíamos ao final do partido ali un compañeiro, bueno, o pai dun compañeiro que tiña que cambiar de posición e tal, e xa lle dixen que os meus datos son as tarxetas amarelas, que os goles, eso é como un eclipse, das unha vez na vida. cantas levas? Cantas levas amarelas? 9, aí sí que estou na media. Vou a meter unha faltada, pero o pai dese compañeiro da tua idade ou... Pa máis ou menos, sempre falando no vestiario con algún, igual falamos o Mar e eu, de feito o día que deixo o fútbol o Mar, eu teño que deixalo porque xa pasarei ser o máis vello do equipo. Así sempre teño aí un salvavidas. E hai veces que falamos da etapa do Racing, ainda mandaron onte unha foto de fai 20 anos, falando cos compañeiros do equipo, con Marcos, o porteiro suplente, Alesito, que meteu outro día o gol da vitoria e tal, e falamos, e vos onde estabades naquel ano e tal? E din, pois na guardería ou en preescolar, en infantil, e aí daste conta que os anos que van pasando, que non perdonan. Oye, volvendo ao tema do Lalín, anda Jatalín polo chat, Jatalín me como azote sempre que temos aquí no chat en Fica coa bola, dixo que se non chegou a prima do Negreira, porque o Lalín que non perdía dende a xornada 4, estaban aí tanto Ordes como Santirso e Negreira sobre todo pendentes de si perdían ou non, e ao final caeron no Municipal de Pol. Sí, bueno, pero a semana pasada ganamoslle tamén o Negreira, nos agora non vamos por primas. No, aparte, teño moi boa relación con Adri, co adestrador do Negreira, que foi compañeiro meu tamén no Racing, aparte compartíamos banda, un espectáculo de xogador, e nada, dixen, a ver se nos botades unha man e tal, nos cumplimos, pero... Pero eles non, que empataron na Porta Santa. No, Adri sí, deixou un xa me vacile dixo. tamén, deixou un vacile por aí tamén que despois desvelaremos. Antón, coido que tes por aí a última dupla de goles que marcou Alex Pérez na súa carreira, que coido que xa choveu tamén. Ti sabes cando é? Sí, claro, como non me vou acordar se todo lo metí 2 veces, imagínate. Teñome que acordar, poucos metí. A historia é que lembrome porque levaba pois o que diste en Vilalba 10, 11 anos, foi o ano que fun para os Somozas, metín 3.
O que pasa é que un anuláronmo porque fixo unha falta Hugo no primeiro pau. E conxelado, non sei se colgar a chamada e volver Hola. a facela. Si, que quedou conxelada a imaxe. Escoitarnos ben? Aí está. Perdón, está. agora que... Aí está. Perdón, que se cortou. Nada. Nada, dicía que sí que me lembro porque levaba, non sei se escoitou, que levaba 10 anos ou 11 no Racing, pois levaba, eu creo que 3 goles en 10 tempadas, non subía os cornos nin nada, ou sea, un escándalo. Cheguei a Somozas o ano seguinte e a primeira xornada metín 3. O que pasa que un anuláronmo porque Hugo fixo unha falta no primeiro pau, se non sería o primeiro hat-trick, xa imagínate, pois todos os compañeiros dicindo, ti non metes un gol en 10 anos e agora vas ali e mételos. A maxia do Candocia. Puxo Julio Camba polo chat, paga internet, joder. será un neno pequeno que teño por aí, ese un demonio. Andar a facendo algo. Bo compañeiro no posto de central, Julio Camba, É graciosísimo o das fotos antes do partido que se pon como se existise o coronavirus aínda, macho. Con distancia de seguridade. Deixa aí espacio. Bueno, é bon compañeiro se non lle tes que facer as coberturas, porque correr pa diante, sí, pero pa atrás xa aí costalle máis. É boísimo as historias de Instagram que sube porque sempre manda algún truco aí, algún rebote que lle dá na cara e que queda co balón e outro día perdeu unha bola e subiu ao Instagram o vídeo e puxo xa me pillaron o truco e casi acaba que non, acabou en gol do Lalín, coido, acabou en gol do Lalín. Acabou en gol do Lalín, sí. O simpático é que levaba ahora, alégrome de que non tivera nada, que levaba aí unha temporada parado por un xeonllo e o certo é que volveu outro día Negreira e ben sabedes que o Negreira é un partido con moito ritmo e preguntou o árbitro no minuto 20 perdón, árbitro, canto vai? E tal, xa non podía máis e dice, de minuto 21 e pasa un pouco e volvelle preguntar árbitro, que minuto vamos? E dice o árbitro 23, Julio, acabasme de preguntar. Así que imagínate como se lle fixo o partido. Pero sí, está ben que tamén acompañe das cousas negativas ou dos erros que temos, porque ao final as redes sociais moita xente o que aparece son as cousas boas, pero non os erros, non? E tamén hai que ser conscientes deles. Antón. Habrá que ver os goles, ou? Veña, vamos alá. Non sei... Sobre todo... Dalle. O do segundo, que dis, non sei que pinto aí, a min o sprint que metes no terceiro con 37 anos parece un escándalo, Sí, o terceiro estivo ben, xa foi máis un acto de fe. Tiñan o ano pasado tamén outro sprint meu no grupo do equipo en Oval, que perdera un balón e ibanme quitando todas as pegatinas, pero agora non vexo que mandaran un vídeo polo grupo, para vacilar. É que está detrás de Diego Rey. E mira como vai progresando, o balón que vai a vir o remate que vai ser o pau, e mira como aparece, pa. O control de Omar con caneo, o balón o pau e acaba tamén moi ben Omar. E no primeiro un pouco punteirolo, O primeiro sí, dixen, metín gol porque non tiven tempo para pensar. Saí o porteiro moi rápido e tirei de calquera forma, senón me iría fora. E no segundo, como di Antón, chegando ao teu ritmo, pero chegando, que é importante. Este é o cuarto. Exacto. Este é o 4-3 no... Sí, que digo, vai un pouco agasallo tamén do Negreira. Pero a celebración do Lalín. Estou enfermo, joder. Sí, a verdade é que intentou o porteiro despexar e saliu aí raso, pero bueno, o Lalín levaba ganados tamén moitos partidos, ainda que regale algún non pasa nada. Xa teño aí a Brais que está no Lalín, que coinciden con el en Sarri e nada, xa lles dixen que o teñen feito. Así que nada, que consigan ganar aí un par deles e malo será. O primeiro... Fanos máis falta os puntos as nós. O primeiro é a asistencia de Omar, o segundo reclamoucha como asistencia tamén ou non? No, creo que Marco, se non me equivoco, Creo que o primeiro foi Marco, seguro. Eu creo que o segundo que tamén foi Marco. Ese é o controle de Marco, sí. O tiro despois. pensei que nada, no, era Marco. O segundo xa dixen que xa de meter un, pois aproveitar. Despois tiven outra cadereita, pero claro, aí xa sonou a madeira.
Dicía Volk polo chat, vaya céspede. O certo é que cos cartos que deixaron aí en Pol no campo, nas instalacións, ese supercampo de Pol, non está moi ben, non está moi alá. Sí, ten o problema, a verdade é que choveu moito. Bueno, houve unha época aí dende que vivo a xogar a Sub-21, cando veu que estiveron adestrando ali a selección Sub-21 española, estaba moi ben, pero despois, bueno, Lugo tamén fixo uso das instalacións, agora sí que está un pouquiño peor. Pero bueno, do medio campo cara aquí, despois do que é o medio campo hacia outro lado que das gradas, está moi ben. E xa o foron a arranxar, entón agardemos que volva a estar moi ben, porque se está como ten que estar, é o mellor campo da categoría. A culpa foi do xabarís do Lugo, non vosa. Claro, estamos deixando ir ali a adestrar e mira como nos deixan o campo. Exactamente. Antón. Encima, para que despois vaya ao Castela e lles meta cá. Hai outra pregunta por aquí polo chat que di porteiro, que non podería decir o nome, pero é moitas consonantes e meter vocais, así que porteiro que máis che sorprendeu este ano da preferente. Pois xa coincidín con el, pero eu creo que non é porque xogue comigo, pero Javi Liz, a verdade que nos leva dados moitos puntos este ano. Se fose, o sea, se me gustase algún máis de outro equipo, diríamolo, pero a verdade é que está facendo un ano espectacular con nos. É raro que nos partidos non quita algún man a man ou que nos dea puntos. Creo que a súa temporada é espectacular. Se fose de outro equipo tamén xo diría. Outro día O Negreira tamén gústame moito, só que o día que xogamos contra eles, bueno, o primeiro gol tivo aí un pequeno erro, pero tamén me gusta moito. Puña por aquí a clasificación o Pol que con esta vitoria, coa xeira que leva, que é tremenda, como dicía Antón antes, 37 puntos, estades a 4 do Betanzos. É certo que o Betanzos ten aínda que recuperar ese partido co Dubra que foi suspendido cando ia gañando por 0-1. Non sei se o proxecto nun inicio era de mirar para arriba, ademais tamén con moito ex da Sarriana, coido que un bo equipo a nivel de nomes, non? De xente importante na preferente cun currículum espectacular, de mirar para arriba, de estar preto dos postos de playoff canto menos. O inicio non foi bo, pero agora estades aí a tiro de pedra. Pa onde miramos? Non sei que dicirche, a verdade é que é un ano que eu mira que levo anos xogado o fútbol e o deste ano é algo surrealista. Non sei, é certo que a principio de ano sí que a priori ves por xogadores e sí que temos un equipo, eu creo que para estar entre os 6 primeiros, creo que deberíamos de estar por xogadores, pero bueno, logo influen outras cousas. Hai que adestrar ben, e bueno, pois influen diferentes cousas ao longo dunha tempada. Estivemos tamén pois con xogadores que agora non hai, que ao principio parecían que eran a pedra esencial do Pol, e marcharon, e demostrouse pois que o grupo que hai agora pois que é moito máis que un xogador, non? Ao final non todo dependía dun par deles. Sí, claro. Mas escoitei antes a Armental e non soltou ningunha, demasiado profesional, entrevista demasiado seria. Honor. Sí, ao final é eso, collese pois xente veterana como a min, como Mar, que ao principio de ano pois dicen todos os anos o mesmo que dicía Adri, non todos os anos queren te retirar, pero ao final miras Fudgal a final de ano e xogan os mesmos en todos os equipos. Non sei como pasa, pero vai pasando sempre. Sí, señor. Mira, outra pregunta que lle fixen a Adri tamén, xa que estabas escoitando, algo celebrou cando coa vitoria do Compos 3-0, coido que foi máis festa do Polo gañarlle o Lalín que o do Compos o gañarlle a Londres, ou non houbo festa? Sí, a verdade é que sí. Non se ven pero bueno, a ver se non Julio ou algún destes que controla máis as redes sociais, xa vos enviarán no cuarto gol, non se aprecia moi ben, pero Javi Liz dando volteretas polo campo, bueno, hai unha boa celebración. Sí, a verdade é que sí, foi un momento de ledicia. Levámoslo pasado mal este ano, polo que dicías ti, que o principio de ano, eu creo que as expectativas eran altas, porque temos, para min, xa che digo, entre os 6 mellores equipos da categoría,
bueno, ao final ver que non van saindo as cousas, que vas perdendo partidos, empatando moitos deles, e agora que estás na xeira boa, pois hai que aproveitala e disfrutar estes momentos. Antón. A última sobre o fútbol, creo, antes de, por lo menos pola miña parte, antes de pasar as vaciles, dis o de 6, obxectivo top 6, ou como queras chamar, veñe agora, ides a Sofán e chega a Orde, son eses equipos contra os que, non sei se vos vai a dar para xogar ese playoff, pero polo menos son os partidos que tenes que vencer para poder chegar a optar a ese playoff. Sí, está claro. Facendo coa primeira volta que fixemos, que foi patética, pois o único que nos queda, se queres optar a algo, é ganar estes dous. Polo menos o Sofán para manter aí a distancia, e aínda así é moi complicado, porque o Betanzos, dicíades que o partido que iba ten un aviado, non? Que iba gañando 0-1. Sí, contra o Dubra ia gañando 0-1, sí. Sí, e sería 7, entón, bueno, o playoff é algo que eu creo que é complicado, pero bueno, intentar facer os puntos da salvación o antes posible. Xa che digo, estamos nunha boa xeira e os equipos de arriba, a verdade é que motívannos porque, xa che digo, eu creo que por xogadores pois temos un bon cadro. Ao final ves as últimas 3 semanas, vimos de gañarlle o Betanzos, gañarlle o Negreira, gañar este fin de semana o Lalín, así que nada, agardemos que continúe. Veña, imos cos vaciles de Instagram e despois un chisquiño de repaso da carreira, xa che deixamos descansar. Mencionáchelo ti antes, Adri Vázquez, mister do Negreira, dixo: Alex Pérez, o mellor anfitrión de Lugo, case durmo debaixo dunha ponte, gracias en maiúsculas. Bueno, isto foi unha cena que fixemos co Villalbés aquí en Lugo. Ele, claro, era de Negreira, daquela estudiado, bueno, ele estaba traballando ou estudando en Coruña, eu tamén, e o vir a Lugo dixenlle, non te preocupes que quedas na miña casa e tal, e bueno, a vos que vos gusta a troula, que estabades falando algo, pois complicouse un pouco a noite, digamos que soltei unha bomba de fume, e Adri, pois, menos mal que atopou onde dormir. Que lles calla... Didi. Dime, no, de todas formas, a Adri tampouco, só espero que tedes que falar cos interiores do Negreira e cos dianteiros, supoño que non lles mandará baixar do medio campo, porque cando xogaba comigo parecía que tiña un pastor ali no medio campo. Bueno, xogaba de interior, pero pa atrás do medio campo non pasaba. Que coido que hai algún que é digno herdeiro da súa teima de non baixar a defender, no Negreira deste ano, coido que hai algún que tampouco baixa moito. Bueno, eu sempre digo que os que teñen máis calidade xa correremos o resto para ele. Antón, ias dicir algo? Non había problema. No, ia decir que lles calla aos ex do Pola, ainda bueno, pero a nós, que estamos aquí en pinchar e cortar. A ver, tampouco dixo ningunha mentira, tampouco dixo ningunha mentira. No, pero bueno. Dixeche de lobos, eu só recollo datos. Mais, temos por aquí, hai un que di que ten moitas volteretas, trotamúsicos, ataque e defensa en pleno partido, ten moitos vacilos e non sabía por cal de cantarse. Non, das volteretas era polo que dicía de Javi Lizo outro día, que co 4-3, eso, volveuse tolo, aparece por aí no vídeo dando volteretas. E o dos trotamúsicos, pois, isto xa viña do primeiro ano aquí en Pol, e a verdade é que este ano volvímolo recuperar. Pola banda que éramos, pois, decidimos poñernos os trotamúsicos, temos xa de grupo aí a imaxe dos trotamúsicos, e cando se manda a convocatoria, pois, aparece sempre aí a canción e a imaxe dos trotamúsicos e da banda. E a de ataque e defensa, que lle quedou por aí tamén? No, de ataque e defensa debeu ser pola última media hora Negreira, que digamos que sufrimos un pouquiño, parecía aquelo un exercicio de ataque e defensa de 4-4, defendía, celebrábamos ata os despexes. Estaba Adri no banquillo tirándose dos pelos porque cada 5 minutos subíanse os xemelgos.
pero non era por perder tempo, era pola forma física do equipo. Antón, imos ler a de Jatalim, que xa puxo dúas veces, e senón despois protesta. Preguntadolle, durante a súa traxectoria, cal foi o mellor xogador ou o máis diferencial contra o que xogou, non vale dicir ningún compañeiro seu co que xogara antes ou despois. Vale, sen ser compañeiros, pois falando un pouquiño do nivel das categorías, que eu creo que meter a primeira ref creo que é algo objetivo, que o nivel baixou moito, digamos, o nivel de preferente dos meus primeiros anos ou incluso da terceira ref non ten nada que ver co nivel que había antes, pois quero lembrarme da dupla, se non me equivoco, a dupla de atacantes do Cerceda, que era Manu Barreiro e Joselu. Os dous naquel mesmo equipo, no ano da Liga das Cidades, Cerceda, Compos, bueno, había uns equipazos. Sí, señor, moi boa. Antón, máis vaciles. Despois, bueno, perdón. Perdón, nada, e despois a nivel compañeiros, pois Diego Villares, quizáis, agora que está no Depor, capitán do Depor, Justino, Gerardo, bueno, hai moitos clásicos, moi bons xogadores. Xa contaches esta, pero a pregunta estaba lanzada á inversa. Preguntaba Julio Camba que por que lle preguntas tantas veces ao árbitro canto queda. No, eso é o revés. A verdade é que a nosa intención é ter o balón e intentar sacalo xogado dende atrás, pero cando xoga Julio facémolo 20 minutos. A partir do 20 xa lle di a Javi así, non podo. É que, a ver, a peluquería cansa moito, é o que ten, tío. Moitas horas de pé. Outro que che manda un saúdo, Manu Cedrón, un saúdo bello. Xa descubriches como fan os porteiros para parar sen mans? Un saúdo moi grande a Manu, que foi compañeiro meu, está pasando aí unha mala etapa, así que unha aperta moi grande para el e para a súa nai. A verdade é que é un crack, que nada, sempre estábamos cas bromas, porque teño dous nenos pequenos, sempre lles dicía que, bueno, que era moi difícil ser porteiro como Manu Cedrón, porque era difícil paralas en termans, entón vai por aí o vacilo. Antón. Dicía tamén Hugo Criado, para Alex, os teus comezos foron duros, a to míster chamábate polo número, non? Quen é Hugo? Coñecédelo? Eu a verdade é que non sei, entrei en futbol, pero non sei nunca máis. Non sei se terá 5 partidos en terceiro ou así, non me sona o nome, pero bueno. No, é broma. É Hugo, que é o padriño de Carlos, do meu fillo, xogou comigo en Vilalba moitos anos tamén. Sí, a verdade é que cando os primeiros anos en Vilalba, eu cheguei cando estábamos en preferente, despois ascendimos á terceira, chegou Cambón, que é un clásico dos banquillos, na pretemporada pois dividía dous grupos, e así os que coñecía máis pois iban para un lado, e os que éramos máis novos que non nos coñecía, pois había que ganarse o posto. Hasta que comecei a xogar na xornada 6 ou por aí, había veces que eu creo que se esquecía do meu nome e dicía 3, tierra, 3. Entón, por aí vai o tema tamén. Foi el mesmo que desvelou o alcume de Lagarza, foi el tamén, foi Hugo Criado. No, sí, non facía falta que o dixeras. Non sei, segue xogando fútbol? Estaba no Santa Vallés, coido, non? Non segue xa. Sí, agora está en veteranos. Outro día tivemos unha comida porque foi a jubilación de Pita, que foi moitos anos presidente do Racing, e o seu tío. Ao final, eu sempre digo todos os anos, voume retirar, pero despois de ver a ex compañeiros como Hugo, Dani Xelo e outro día, que a verdade a forma física é nefasta, creo que teño que seguir xogando moitos máis anos. Antón. Porque a verdade é que xa abandonáronse moito. Fernando Bolatelli, que pasa cando os vellos se retiren? Pois boa pregunta. Non sei. O certo é que o fútbol cambiou moito, como che dixen antes.
Creo que o nivel que baixou, sobre todo, baixou o nivel de competitividade, porque ao final eu non sei se xa é cuestión diso, pero agora, claro, evidentemente, cando vamos a adestrar, xa non tes ou non podes ir ca mesma intensidade que antes, porque senón o domingo non dá xogado, pero sí que é certo que recordo poucos adestramentos nos que fora pasar o tempo. E sí que é unha cousa na que lles incido aos rapaces máis novos, que xa de ir, pois intentar facelo o mellor posible e mellorar, ao final ten que fastidiarche pois que che leven un balón, dar un pase mal, creo que é a forma de ir mellorando, e o mesmo nos encontros. Moitas veces mandan agora que hai todas as cámaras estas, e mandan pois vídeos de cando meten un gol ou cando dan un bon pase, pero non mandan os vídeos de cando se lles van 20 veces ou cando dan mal pases estando solo e todas esas cousas, non. Entón creo que facer un pouco de autocrítica e o nivel de competitividade sí que creo que baixou moito. Teñen unha segunda parte esta pregunta, entón, coido. Sí. No, pero bueno, é totalmente diferente, pues tampouco moita. Pero xa fiando un pouco gano esa pregunta clásica, veste no futuro de adestrador ou de alineador? Ese é o vacile, supoño. No, porque a ver, que deixa a pregunta, Fernando, ao final estivo moitos anos alineándose a sí mesmo, porque era adestrador no Portomarín e ao final puñase el mesmo a xogar, entón un pouco o futuro de Alex Pérez, quizáis, dándolle cera aos rapaces con que só suben highlights e non baixan a defender. E non baixa, só suben a ese, por exemplo, neso junio foi no 20, sube tamén cando fai cesións a súa portería e casi mete goles en propia. Pero sí, Fernandito ao final estivo con nos o ano que ascendimos a preferente. E nada, a verdade é que como adestrador xa o dixen quizás dos peores que tiven, pero bueno, polo menos sabía alinear ben, os que tiña que poñer o domingo, poñíos. Que non é cousa fácil. Mira, está lle gustando tanto a entrevista a Jatalín que di queremos unha sección todos os luns de Alex Pérez dando paus. No, é que hai que equilibrar, o mundo ten que estar equilibrado. Despois de Armental, que soltou moito tópico, pois hai que dicir tamén algunha verdade. Julio Camba, non poñía nin conos para adestrar, que había que ir a buscarlos. Repetía, menos mal que o preparador físico aquel ano e o segundo entrenador buscaban algún exercicio porque vaya desastre. Ao final repetíamos o mesmo exercicio sempre. Pero bueno, respecto de adestrar, pois quedan aí algunhas asignaturas do nivel 2 e bueno, nunca se sabe no futuro. Pode ser, non digo que non. Vaciles coido que xa está, non? Entón non queda ningún máis de Instagram. Dixo Jatalín, que xa chegou ben, tamén é certo. Sí. Jatalín dixo, pregúntalle que lle faltou por conseguir no fútbol. Prácticamente todos os equipos do fútbol lucense. Dicía Jatalín antes que faltou o Lemos, non sei se algún máis por aí, pero a meirán de parte dos así clásicos, coido que en todos. Sí, pois quizáis un pouco a espina do Clube Deportivo Lugo bueno, estiven hasta xuvenís e despois, pois eso, igual debutar co primeiro equipo algún partido, pero bueno, non tería a mellor parte da miña vida igual que foi os anos do Racing, que foi donde mellor estiven. Pois foi unha mágoa quizáis non conseguir. Xogamos unha fase de ascenso, segunda B co Racing, a primeira que se xogaba da historia, que foi pois un feito histórico. Pois mágoa, pois igual non estar no Racing, non, envidia sana do ano que conseguiron o ascenso a segunda ref. Pero nada, a verdade é que de equipos da provincia, sí, poucos me quedan. Estiven no Viveiro, que tamén acabamos o ascenso a terceira, o ano do Covid, na Sarriana tamén, no Racing, entón nada. Se queredes algún directivo que estea interesado en ascender a terceira, pois xa sabedes, dadeslle despois o meu número e non hai problema. É cuestión de negociar. Non, é broma. A verdade é que nada, non hai nada do que me arrepinta nin do que me quedaran ganas. Antón, algo máis? Disfrutar, que agora...
Tes un vacile de Julio Gama polo chat, o último xa. Ah, bueno, sí, algo máis sobre Fernandito que puxo cando levaron o adestramento preparado nunha folla coas tapas do bar do outro lado. Nada, que claro, ti, como non vou ter que sacar o curso de adestrador se o entrenamiento dun equipo viña preparado no papel das empanadas con todo grasa, imaginadevos, cando cheguei ali e vimos eso. Cando que enseña cunha libreta xa se mellora. Tremendo. Tes pa un libro, a verdad que tes pa un libro con tantos anos e sobre todo con tanto que hai que llenses ensinar agora a esta xuventude toda, leña verde toda que hai por aí, hai moito que ensinarlle. Sí, ao final agora era o que vos dicía antes, para conectarme xa aquí con vos, fixéchedesme descargar, eu que non teño nen redes sociais, aquí, non sei, unha aplicación que eu a última vez creo que foi o Fotolog ou o 20, o último que usei. Pois quedou moi ben, saíuche de primeiras, saíuche de primeiras. Sí. Mira, Jatalín, que cachondo este tipo, mágoa de non estar nun bar cunhas cervexas. MVP, ten moi bo inglés, di Jatalín, di Javiliz. Sí, as cervezas, eso non se pode perder. E o do inglés, porque agora temos aí a Moja, un compañeiro que só fala inglés. Entón, a verdade é que é un cachondo, tío, para telo máis integrado. Agora, a arenga antes dos partidos, pois é sempre en inglés. Ainda non teño B2, pero bueno. Come on, boys, follow the leader, porque esta semana xogábamos contra o Lalín, bueno, ben sabes. A ver, que a xente quere máis, a xente quere máis. Di Madia Levo, dixéronlle que ia xogar no Liverpool. Liverpool. Eso non fagas caso, eso era polos anos, fai 9, 10 anos, cando íbamos co pasamontaña, algún xogador ali a Pol, pero eses tempos xa se acabaron. Daquelas veñen o Europol, o Liverpool, bueno, todas esas cousas. Veña, a última de Julio Camba, paramos xa que este Alex Pérez ia dicir este rapaz. Sí, hai que censurar un pouco. Teño que ir dormir, Claro, digo eu. Julio Camba mandou a un xuvenil en Sarria ao hospital por emborrachalo. No, eso, bueno, non foi así exactamente. Saímos de adestrar e sí que veu un rapaz que acababa de pasar de xuvenís e bueno, tomábamos unhas cervezas que non nos tocaba levar o coche ese día e bueno, foron así unhas cervezas sen cenar nada, cunhas tapas e tal a verdade é que o rapaz xa chegou a Lugo un pouco contentillo demais e despois el continuou a festa, eu xa non estaba, Eu a primeira parte do sprint sí que estaba, pero despois a segunda non. A historia esa foi un venres e o domingo non apareceu o partido, o sea, de venres a domingo a tarde, sen saber nada del, e ao parecer pois tiveron que levar ao hospital e facerlle aí un pequeno lavado. O gracioso foi cando apareceu aínda o xoves seguinte, perdoa, renqueante no entrenamiento cun mal color e dixo xa me dixo meu pai que non me xuntara aos vellos. O precursor de Gamarra, Moito ritmo. É que a ver que nos aguanta o ritmo, é o que ten. A última e pechamos o chiringo este que está quedando espectacular. É a clásica, xa fixemos a Adri, imagino que xa escoitache que por coñecervos un chisquiño máis fora do fútbol, a que te dedicas, ademais de xogar ao fútbol? Pois, a parte de aturar os trotamúsicos, xogar ao fútbol pouco, saltar o campo, aturar os trotamúsicos e logo son mestre de educación primaria. Este ano estou xa aquí en Lugo, entón agora acabouse viaxar, que foron moitos anos viaxando entre Vilalba, Somozas, os anos que estiven en Coruña, entón agora xa asentado aquí en Lugo.
Pois, Alex, que de verdade que 1.000.000 de grazas, foi unha charla maravillosa, que escoiten a conversa os xoves todos que hai polo fútbol galego repartidos para aprender un pouco de tauas en isto de darlle patadas ao balón. Moitísimas grazas e unha aperta moi forte e a meterse en playoff, agora a darlle caña e a meterse en playoff, a gastar a gasolina que lle queda a Julio. Sí, agora para o que queda faremos aí o último esforzo. Nada, moitas grazas a vos pola vosa labor, que ao final o fútbol afeccionado pois moitas veces ten moita repercusión pois gracias ao voso traballo, así que nada, nos rímonos moito moitas veces vendo o programa e sacando aí a míticos do fútbol galego, así que nada, moitas grazas. E por devolverche un pau, o que entrevistou a Óscar La Magia foi non vale furar, non fica coa bola, pero bueno, como estamos en internet vale, os dous... Claro, pero non pasa nada, era por si o quería distraer. díceme o meu fillo pequeno que díceme, papi, estás viejito, porque así por aquí polo lado xa empeza a tomar algo blanco. Entón, cando vou ao peluquero, digo, a Julio non o corto porque senón fai unha avería, pero cando vou ao peluquero, digo que me o corte o 0,5 e dice, ahora non eres tan bello, entón non me vas pillar nunha desas, Alex, 1.000.000 de grazas, tío, unha aperta forte. Espectacular. Venga, moitas grazas. Chao, chicos. Come on, boys. Follow the líder. Espectacular. Nada, tremendo. A ver se aparece Antón por aquí. No, non aparece. A ver, se fago así. Aí está Antón. Facemos a peña do Pol, menudo zasca, foi espectacular. Foi espectacular. Sí que é verdade que xusto cando dixo de Óscar La Magia Martínez quedamos Antón e eu como calados xusto despois desa pregunta porque foi confundiunos. Silencio tenso, sí. Vou poñer a música, vai desaparecer Antón un segundiño, pero quiteina cando estábamos con Adri Armental porque coido que se escoitaba moi alta. Vou poñer un chisquiño de música aí de fondo para repasar o resto do 11 galego, que xa temos os dous protagonistas e agora imos co resto do 11, xa está Antón por aquí. Alex Pérez, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, e Adri Armental, xogador exalta da xornada despois deses dúas asistencias e dese penalti provocado 14, Antón, 1 hora e 15 minutos, pero a verdad que a charla con Alex a verdad que valeu a pena. Agora velocidade con toda. O primeiro que dicir é que é o esquema máis estrano que tivo Fica coa bola nos 142 onces que van, basicamente porque foi unha xornada de centrais, pero unha morea de centrais, unha morea de verdade, quedaron fora pois nomes como por exemplo Adri do Portonovo que marcou o gol da vitoria ante o Atlético Arnoia, tamén outros como por exemplo Martín da Lama que marcou co Betanzos o 0-2, cando ides tomar unhas cervexas con Alex para colgar de venres a xoves. non era mala. Non nos fai falta tomar cervezas para colgar de venres a xoves. Eso é verdad, eso tamén é verdad. Pero bueno, a cousa é que é un esquema de 3 centrais, 2 carrileiros, pola banda esquerda incluso hai doble lateral esquerdo, así que bueno, máis defensivo imposible este 11 de Fica coa bola cando normalmente hai 3 defensas e ningún dos 3, non sempre os 3 son centrais, a veces son laterais, así que esquema canto menos curioso aquí en Fica coa bola. En a portería, pois podría ter entrado, por exemplo, Alex Cobo, pero finalmente decantámonos por Adri Tielas do Cultural Areas, que venceu pola mínima na Gándara por 0-1. É certo que non funcionou a cámara na Gándara, non temos vídeo das paradas, pero polo que nos dixeron foi espectacular, como dixeche ti Antón antes polo grupo de WhatsApp, onde non chegan as cámaras, chegan os ollos de Fica coa bola. Foron varios os ficaboleros que nos dixeron que fixera un partidazo, un dos mellores porteiros da Preferente Sur como é Adri Tielas, que a tempada pasada fixo por 2 no 11 galego e que se estrea este ano. Marcou no minuto 4 Iago Alonso, o fillo do Mister de Iago Yao, marcou no minuto 4, despois o Valladares tivo moitísimas ocasións para empatar o partido e aí estivo fantástico Adri Tielas. Contáronos que fixo unha, bueno, mira, podemos dicir que o contou, auténtico Cameni Javi González, contóunos Javi Vila, contounos que fixo unha parada estilo Iker Casillas, nun centro lateral, dun pau a outro, nun remate coa testa de Ever, pois que chegou aí estilo Iker Casillas, así que Adri Tielas, polo que nos contaron, estivo fantástico e ben merece entrar neste 11 galego 142.
porque ademais é unha vitoria que lle permite aos de Iago Yao pois seguir nese vagón de perseguidores do playoff. Antón, está o Lemos con 44 despois de gañar ante o Umia sufrindo, despois o falaremos tamén, ante ela 43, Cultural Areas 42, logo xa Arnoia 39, Beluso que ven coa marcha para arriba 37, Valladares e Vilalonga 35, Iker Casillas quemado na praia, di Javi Vila. Non sei como ves a cousa nesta preferente sur. Bueno, pois marchamos de vacacións cun Atios que prácticamente tiña o ascenso feito e que non perdía e que tal, un de 9, detrás está a Pontevedra B, Porriño Industrial e Porto Novo están preto, a 5 puntos, e logo está o seguinte atasco entre Lemos, Antela e Cultural Areas, non? Está todo moi igualado, e a verdad que mola moito ver a clasificación así, Quedan 8 xornadas e quedan 8 onces galegos, en principio. Bueno, 7, non? Sen contar este, haberá algunha semana aí que haxa que saltar para chegar ata o final de Liga, polo menos na preferente terceira, cubrindo todo. Quedan 8. 143, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Correcto, quedan 8, así que non hai problema. Perfeito, maravilloso, Antón, ben feitas as contas aí, que ben, marchamos de vacacións e volvimos sabendo matemáticas. Pois, como decíamos, o Cultural Areas que con esta vitoria pola mínima na Gándara ante o Valladares queda con 42 puntos, grande Antón di Jatalim, a 2 do Lemos, a 2 de entrar nos postos de playoff. Mais centrais, fútbol profesional, moi ledos do seu regreso, marcou un chicharro e fixe un partidazo. David Costas, do Oviedo, un Oviedo que venceu pola mínima ante o Valencia para seguir, pois, bueno, con ese soño, non, de manter a categoría na primeira división despois de tardar tantos anos en acadar o ascenso. E o certo é que David Costas pois fixo un partidazo, secou a Sadik, pero espectacular. De feito hai unha patada que lle mete Sadik, eu creo que xa de desesperación, un pouco de frustración, porque lle roubou unha morea de balóns o bo de David Costas, que levaba unhas semanas sen poder participar, e o certo é que fixo un partidazo, Antón. Ademais marca o gol da vitoria, é difícil que non entrara neste 11. Sí, ademais despois dese tempo de ausencia, dedicando o gol ao seu futuro fillo. Espectacular esos memes en Twitter, de Twitter Oviedo, de que o seu fillo coincide 9 meses despois do ascenso, así que espectacular, así que moita gracia. E alegramos moito de que este de volta, de que marcase, de que sexa diferencial e de que cale un pouco as críticas que ten aí no Principado. Escoitamos o que dixo en Dazón despois dese gol e desa vitoria co gol de David Costas. Bueno, llevaba mucho tiempo fuera, llevaba 6 semanas sin competir y la verdad que volver así es la hostia, hablando mal y pronto, y estoy muy contento. Llevamos sufriendo muchas semanas y bueno, esta victoria es para la gente, para el vestuario que lo necesitaba, y a pensar en Levante ya. Primer gol en primera división, no sé qué has pensado en ese momento. Bueno, pues en mi hijo, ¿no? Voy a ser padre ahora dentro de 10 días y fue lo primero que se me vino a la cabeza. Foi o primeiro que se viu a cabeza, como decía Antón, ese fillo enxendrado coa celebración do ascenso do Oviedo. Como críticas a Lidín, que é o mellor central que teñen. Sí, bueno, pero críticas ao Oviedo en xeral, que eu creo que mellorou moito co seu último técnico desta tempada. O Levante tamén vai gañando, pois son malas novas para Oviedo, porque é verdad que temos un partido agora entre o Rayo e o Levante. Vai gañando o Levante, segundo nos informa aquí Madia Levo. Asistiu Iker Losada, marcou Carlos Espí, goles nas últimas semanas, sí, verdad que sí. Esa asistencia de Iker Losada. Ahora expulsado Mendy no Rayo, así que 0-1, golazo de cabeza, dixo Jatalim. Pois Oviedo queda con 21 puntos, 7-7 do Alavés, a 7 de sair dos postos da queima nesta primeira división. Por falar tamén un pouco do Celta, xa que puxen a foto, non sei, as impresións do partido na Cartuja, unha primeira parte espectacular, unha parte para cada un, moi autoexixente Claudio. O certo é que o Celta tivo oportunidades para levar o partido ante o Betis, queda pois un pouco parecido, aínda que é certo que a Real volveu gañar, está con 38-3 do Celta. O Celta que mantén esa distancia de 3 puntos co Betis, sí que perdeu o Español, que coido que unha boa nova pro Celta nesa pelexa por Europa. Como bicho partido, Antón? As que falla Durán e a que ten Jutgla foi unha mágoa. Sí, tivo o Celta para marchar ao descanso 0-2 e que trocase radicalmente o partido, porque o ambiente de feito quixou, da igual, xa non sei falar, Pellegrini, de que do ambiente na Cartuja indo quintos en Europa League. Claro, aí nese ambiente, se te pos 0-2, pois probablemente tiveras máis oportunidades de sacar os 3 puntos. Un Celta que da igual o que xogue, que sempre rende. A primeira metade para, como digo, para non pechar o partido, pero si duplicar a súa renda.
É un Celta que eu creo que, lóxicamente, o punto positivo, quedas a 3 puntos do Betis, co Golaveras empatado. E hai que ser ambicioso nesta vida. Golaveras empatado, pero estás a un gol no xeral do Betis. Quero dicir, podes xogar o posto de Champions con ese gol de diferenza. E claro, tives o calendario do Celta na casa. Sí que é certo que todos os equipos están a xogar a vida. O problema é fora, O problema é fora sí. Porque ten aínda Metropolitano, Camp Nou, creo que ten que ir a Mestalla tamén. Pero na casa é Celta Alavés, Celta Oviedo, Celta Elche, Celta Levante e Celta Sevilla. Na casa é para facer un 15 de 15 e soñar en grande, como tamén hai que soñar o xoves. Este xoves en Lyon. Que pasa o xoves en Lyon? 0-2. Un 3. Gol de Hendrik. Despois de outra lavazada criminal de Marcos Alonso e Matías Vecino para que sigan rabiando no Marca e no Real Madrid. Que máis ia dicir algo máis? Que o problema do Celta é que está xogando mellor fora da... Xogando non, sacando mellores resultados fora da casa que na casa. Entón, o calendario a priori é máis doado, lóxicamente, en Balaídos, así que veremos se cambia un pouco esa dinámica o Celta e tamén o Oviedo, porque sería bo tanto para o Levante de Iker Losada como para o Oviedo de David Costas que ambos equipos mantivesen a categoría, ademais sendo un pouco egoístas en clave Celta, pois un desplazamento cercano como era do Oviedo, co que lle costou subir, baixar tan rápido, pois que sería unha mágoa. O terceiro central deste 11 galego 142 xoga precisamente no equipo no que se podería retirar a Dilar Mental, aunque eu creo que dixo que non era o seu futuro. Que vai para a Xuventude da Guiña. Sí, basicamente. No Cidade de Ribeira xoga Moja Endongue. O Cidade de Ribeira foi quen de remontar no Lino Balado, remonta espectacular do Cidade de Ribeira para gañarlle 1-2 ao Sigüeiro, lograr 3 puntos vitais na pelexa por eludir o descenso nesta preferente norte. E o certo é que lle montei un vídeo de minuto e 5 segundos, coido que dura, de espectacular o recital o corte do ribeirense, é unha chega que nos manda o amigo el analista fútbol, que se non seguides a súa conta non sei a que agardades, porque en canto a preferente norte tamén algo de fútbol juvenil e sobre todo axudando un pouco a novas promesas, pois a verdad que é espectacular. Xa estamos vendo o partido que fixo o bo de Moja e tedes que ver, bueno, acabamos de ver o primeiro gol que foi de Felipe Blanco a centro de José Antonio Aguado, pero mira que golazo para gañar dun clásico tamén que pasou por Ficabola, Ficaboleiro Pila. Anxo Vidal control co peito e non o dubidou, armou a perna rapidísimo, marcou o gol e despois o que digo é que Moja estivo espectacular o corte, central contundente, quero dicir, non é que claro, non é que arrisque ningún pouco, sacando todo por arriba, por abaixo, sendo un pouco ese home case de peche, non case líbero de chegar ao corte e non dubidar. Aquí, por exemplo, gústame tamén esa lectura nos centros laterais, hubo un par de imaxes tamén que puxen. Este tamén, por exemplo, outro que despexa fora. Bueno, el analista contou ata 22 despexes, non? 22 cortes. Aquí tamén compartido no engadido, pois finxe aí un pouquiño, bueno, o fallo que ten que facer contra Tiago. E o certo é que foi un pesadelo para o ataque do Sigüeiro, que xa sabemos que ten moito potencial ofensivo este Sigüeiro, que ademais agora algo menos, pero levaba unha xeira boa na preferente norte. E unha vitoria do Cidade de Ribeira como digo, con este centro de José Antonio Aguado, gol de Felipe Blanco e o golazo de Anxo Vidal, que podemos verlo unha vez máis porque foi un auténtico golazo, e tamén o partidazo de Moja Endongue. Como vexa por Dalás, aí está. Amigo Moja. Bueno, xa o ficha, convérteo nun Alex Cova. Pois o Cidade de Ribeira que queda con 31 puntos, empatado co Dumbría, 2 por riba do descenso, que agora mesmo ten o Burela, o Seguro que volve a caer os postos de descenso con 27, o Val 25, Mariño xa desaoficiado con 12 puntos, Dubra 29, que tenga aínda que recuperar esa media hora máis ou menos que lle queda contra o Betanzos no partido adiado polo golpe de Martín da Lama. 32 Miño, 32 Vitoria. Como ves a loita por eludir o descenso na preferente norte, Antón? Cidade de Ribeira Dubra esta fin de semana que ven, así que o Dubra que non chega, que estaba nunha serie espectacular, leva 3 derrotas consecutivas. O Cidade de Ribeira que agora leva 7 de 9, vai ser un bo partido a vindeira fin de semana. 90 minutos, 130 patadóns, pero é o que hai que facer. Faltame ver un patadón a un dianteiro. Un 2 gaña o Celta con goles de Jones e Aspas, di Dani Ramilo por aí. Que esta xornada non puido festexar unha vitoria do Sebatios, que como dicía Antón, a culpa foi nosa por marchar de vacacións na preferente sur. O Sigüeiro
que cambio do ano pasado a este. Sí, a verdad que sí. A verdad que, bueno, a ver, son xeracións tamén, non? Tamén é certo que nutriu bastante tanto a outros equipos como o propio Compos, ese Sigüeiro espectacular do ano pasado, sen ir máis lonxe. Bueno, pois o propio Becho que está no corpo técnico de Secho no Compos, así que bueno, todos un pouco, pero levaba unha boa xeira dende que chegou Brais Prados ao Sigüeiro, agora algo pior e ten que seguir sacando puntos para evitar o descenso a primeira futgal. Marchastes de vacacións e volvedes co Arzúa líder, tamén é verdade. Despois falaremos do Arzúa, que cuidado cos dous goles que marcou Balotelli, que despois veremos. Imos cos dous laterais, aínda que laterais esquerdos temos dous, pero imos cos dous laterais, o primeiro deles, lateral dereito. Non lle vai gustar a Jatalín porque máis Celtarra que Celtarrín, pero Adrián Timira, o certo é que tiña que entrar no 11 galego porque xa levaba tempo dende que chegou. Calidade diferencial na segunda, non? O sea, creo que non hai ningunha dúbida diso, espectacular. E ademais é que marca un auténtico golazo no medio dese debate que xa comentamos moitas veces do xogo, bo xogo, non mal xogo, se xogan ben, se propoñen ou non propoñen do Depor, pero que ao final está segundo clasificado, o equipo de Antonio Hidalgo, con todas as críticas, con todo o que queirades, pero está segundo clasificado. Nos levamos xa unhas semanas poñendo, e Antón ademais é fiel defensor do estilo de Antonio Hidalgo, que hai ascensos feos, que quero dicir, que hai ascensos que... Fiel defensor de Adrián Timira. É un pepino de futbolista este tío. Sí, é un escándalo, o sea, é un escándalo. A min, bueno, que queres que te diga? Salvo hai o que non banco e o que ten con Ferllo aí, gafas amarelas, gimnasio, sí. Bueno, en fin, pero polo resto adiante con todo. Amigo de Mario Soriano. Non, que ia decir? Non me acordo que ia decir, igual. Vale, genial. Algo de Hidalgo, supoño. No. Bueno, do partido en Ceuta eu sí que teño que dicir que no segundo tempo o Depor mellora bastante, acaba remontando. Outro gol de Vilen Songo, que o que non se lle pode negar, primeiro, é a enerxía que mete, fai 2-3 faltas, de feito con cartón amarelo hai unha falta que eu digo, cuidado, porque o exceso de enerxía pode llevar a acabar expulsado no Alfonso Murube, pero o que ten é gol, o sea, eso é indemostrable, ao revés, está cansándose de demostralo que ten gol, ten moitísimo gol, marcou o tanto de empate e despois pois Adrián Timira que no minuto 92 quizáis sen ser o seu mellor partido que fixo no Depor, porque tivo partidos mellores. A min pareceme que tivo partidos mellores, sobre todo en defensa. Creo que sufriu un chisquiño máis que outros días no repliegue, pero marca este auténtico golazo pola escadra. Sí, no minuto, non sei, 33, creo, na primeira metade, despois xa do empate de Vilen Songo, mete un balón ás costas da defensa, que sai o porteiro tal, non sei que a xogada que acaba sacando baixo paus Rubén Díez. Por lo tanto, pero un balón escandaloso na cobertura para buscar... Non é o de Cristian Herrera, non? No, é outra na primeira metade. O de Cristian Herrera non sei quen o meteu, verdad? Non sei quen deu ese pase, pero creo que o Deportivo caudal ofensivo. Esta, o gol, Cristian Herrera, esta tamén o segundo gol. Tivo caudal ofensivo como para vencer, creo que venceu. Mereceu ganar o partido. E o que está claro é que un Depor mermado nas baixas, porque neste tramo de tempada Mella, Jeremai, quitanche os dous futbolistas máis determinantes, non? Xunto con Mario Soriano, pois saca os partidos, saca os puntos, máis fora de casa que na casa, pero saca os puntos, está segundo, está gañando tamén, ou non sei se acabou xa, a Unión Deportiva Las Palmas, que quedaría tamén a un punto do Depor, moi comprimido todo nesa zona. Motivos para soñar, pero que regrese Jeremai canto antes tamén. Non acabou, 1-1 o Albacete. Empatou o Albacete, acaba de empatar de penalti de feito Jefté no 95, están no 97, así que Albacete 1, Las Palmas 1. O sea que un puntiño máis habría que poñerlle na clasificación que está desvendo o Las Palmas, que quedaría con 49, vai rematar xa o partido. Empatou o Albacete no 95 de penal de Barra, di Jatalim. E iso, durante moitos treitos, por non dicir nos últimos 2 meses e medio, a maioría dos partidos, para min e para moita xente tamén que opinaba en Twitter, era incomprensible que o Depor seguise en puntuación de ascenso directo polo que propoñía, pola proposta, pero ao final o que importa é que a pelotiña entre, que na túa portería entre menos, que acabes gañando e sacando os puntos, e con 52 puntos. É certo que o Racing xa está disparado, creo que vai ascender directo o Racing de Santander como primeiro clasificado, creo que é difícil xa que baixe de aí, pero meterse segundo cando os perseguidores son Almería, Málaga, Castellón perdeu esta fin de leva 3 derrotas seguidas,
Palmas, bueno, baixou tamén un chisquiño esa maravilla do Castellón que parece que fai os equipos polo Football Manager en vez de cun director deportivo al uso. Esa maxia do Castellón baixou un chisquiño. Con 49 tamén Las Palmas. Creo que mínimo terceiro vai ser o Depor, entón xa partes a teu Vega, máis tempo de segunda que da primeira. É a banca patrocinador da canle, miña nai. Non serás ti Dolores Crotal con tantos minutos que aparece cada equipo no telexornal. Claro, exactamente. A Dolores e a Jatalín, dis, ¿no? Claro. Onte estaba vendo Tecuachetén, por suposto. Mandoulle, díxolle despois do Mundial da Coruña, tanto meme que se fixo que renunciara a Coruña. Marcos Piedras díxolle que parabéns a Dolores Crotal porque despois de todo o seu traballo de bombardeo en Twitter, por certo, Dolores Crotal que nos ten bloqueados. Pois que despois de todo o seu traballo de por Coruños, imagino. Non sei, pero ten bloqueado a Fica coa bola. Dende hai moito tempo. E a mí méteme cera, a veces. Sí. Méteme bastante cera a veces. Por exemplo, con comentarios que fai traba e que a él ou a ela, entendo que a él, parecenlle mal e di que por que eu non calo a traba. E en plan, pero que lle vou dicir eu a traba? Por favor, un poquinho de... Ubíquese, señora. Xa pasou o spot do Depor, sí, xa pasou. Agora estamos con Dolores Crotal. Ainda queda unha cousa que quero dicir eu que tamén vin en Twitter, que era que hai 2 anos estaba todo o mundo criticando a Fernando Soriano. Era o que ia decir antes, sen ser eu o maior defensor de Fernando Soriano, as fichaxes de Altimira de Ferllo pois están elevando lóxicamente a este Depor. Totalmente, que ten unha pinta de que vai loitar ata o final polo ascenso directo, porque ademais, máis alá de xogar bonito ou feo, o que eu sí que noto, e xa remato Jatalín, que senón vas fibrilar con tantas mencións ao Deportivo, é que o grupo está con Hidalgo. Xoguen peor ou mellor, está con Hidalgo. O demostran tamén en cada roda de prensa. Non vexo fisuras no vestiario nin cando non chegaban tantos bons resultados, así que creo que ten pinta de... non sei se de ascenso directo, pero de playoff ata o final con opcións sen dúbida. O Depor ten que estar en primeira, Diadre Barraca e Dani que dixo a segunda división é moi larga, o Torraci non subirá directo, que o ano pasado tamén iba como un tiro e quedou en segunda. E por certo, Dani dixo antes, dende que dixestes que quería descubrir o partido do ascenso do Atios, 1 punto de 9. Aí está. Gafe coa bola. O Depor que vai a recibir a Zaragoza esta fin de semana. Non vamos a meternos no lío das entradas, non entradas. O Zaragoza emitiu un comunicado queixándose de que non había entradas. O Depor dixo un comunicado que mandou as de cortesía, ou sexa, a mesmas que mandou o Zaragoza no Ibercaja Romareda, ou como se chame, aos seareiros do Depor, é dicir, moi poucas. Simplemente que gañe o Depor a Zaragoza. Que David Navarro é adestrador do Zaragoza. Non sei cantos acordaredes vos ou lembraredes vos daquela acción con Manjarín e con Parralo alá por decembro da gran tempada do Racing. Que lle zoupou, non? Sí. Sí, señor. Un tipo tranquilo Parralo e zoupoulle, así que merecido que o tiña, seguro. E Manjarín, sí, correcto. Bueno, xa non sei cantos tamén pois mirastes nas redes sociais o que dixo despois de gañar o Almería, que entrou na rolda de prensa, dicindo na sala de prensa dicindo que non viaxou nadie de Almería, ningún xornalista de Almería, o Almería non era un equipo tan grande. Sí. Básicamente, un payaso. E se non, entrar na conta de Raúl Villares, que é espectacular toda a cera que lle dá. Bancamos moitísimo, lóxicamente. Acabou o spot do Deportivo da Coruña. Imos co lateral esquerdo, un dos dous que temos. Fabril. Un chisquiño, estaría ben. É do Depor xuvenil, estaría ben. Un chisquiño máis retrasado, aínda que podría tamén ser o que dobre lateral por diante, Tomás Berardozzi da Sarriana, que gañou unha vitoria importantísima na pelexa por evitar a Esteo Ribeira, por evitar a salvación por evitar o descenso na segunda federación. Venceu pola mínima ante o Salamanca CFUDS, que despois nos tiran de que non dicimos todas as siglas. Ánimo para Iago Parga, Jacobo Vilariño e Maxi Lebrand. Iago e Jacobo que tiveron un choque aí durísimo e bueno, tiveron que sair os dous con bastante asistencia. Maxi Lebrand tamén lesionado, así que como dixeron varios xogadores da Sarriana, polos seus 3 guerreiros que o deixaron todo no campo. Marcou de novo Edu González, anda enxeirado e ben enxeirado o Redondelán, o ex do Choco e do Gran Peña. Piró tamén moi ben, Antón, ten un par de mans aí interesantes. É de valorar como ten que estar para que nada máis rematar o partido na foto do partido teña que poñer ese protector de ombreiro. Ou bueno, xogaría con ese protector de ombreiro tamén. Tamén son un pouco limitado, pero vaya. Pero para nos... Perdón. No, eso, que xogando mancado ou medio mancado ten moito valor.
Sí, sobre todo a man no 80, coido que é a man que é espectacular, o sea, foi tremendo. Evidentemente o Salamanca apertou, é certo que dou cun menos na primeira parte. Gol do Albacete no 101, 2-1, aí está. Ollo, gol do Albacete. Podes facer a sintonía do gol, Antón. Pero para nós o MVP da Sarriana outro día, e para moitos tamén foi o lateral argentino ex do Arenteiro, tamén do equipo salmantino precisamente. Foi un pouco lei do ex, que ademais de estar magnífico en defensa, pois na acción do gol de Edu pon un centro que é maravilloso. É certo que despois hai 2-3 toques na área, é dicir, non hai que sexa asistencia, pero bueno, fabrica el prácticamente o gol co asistencia que mete, con ese centro lateral que vai perfecto de tenso, xusto para chegar para habilitar ao seu compañeiro. E ademais xa houve outras semanas, por exemplo, lembro cando falamos con Maxi Lebrand, que coido que ti non estabas ese 11 galego, correcto. Pero ese día que Maxi Lebrand marca de saque de Curruncho, pois puxera el o centro, por exemplo, coido que caeu de pena na Ribela, e que un dos soldados do equipo de Dani Jiménez é un das pezas fundamentais para loitar pola salvación. Agora mesmo a Sarriana en posto de play out, 13º con 32 puntos, empatado co Langreo e co Rayo Cantabria, pero bueno, agora mesmo non sei como están os outros grupos en puntuación, pero estaría aí pretiño de lograr salvarse a Sarriana despois dunha xeira regular. Pois mira, chegaron ese 7 de 9 puntos. Teño que dicir que Dani Jiménez falou moitas veces de arbitraxe durante esa xeira negativa no que non chegaba a vitória da Sarriana. Non sei se bicha acción da expulsión. Xustiña. Un segundo cartón, ten que estar moi avispado Liniere árbitro para expulsar ao xogador do Salamanca, pero bueno, boas novas, xa lle tocaba tamén recibir unha de sexa a boa de cal ou a de area a Sarriana, así que moi lentos. Sarriana 32, ten un partido fundamental na casa este sábado a 6 da tarde contra o Langreo, que ven unha xeira espectacular, xa está de saber, que venceu esta fin de semana no Deportivo Orense. Por dicir os outros grupos, Egea ten 30, que é o equipo do porteiro xogador. Valencia Mestalla 31, Salén Puerte Genil 33, sí. Pues te pone con 29. Sí, a 4 Fuenlabrada 29. O sea, que agora mesmo non xogaría play-out o Sarriana. No, sí. Quen leva máis puntos que? Puerte Genil. Puente Genil 33, vale. Bueno, pero vai andar aí, porque o Puente Genil non vai gañar. Ojalá. Seguimos na segunda federación, imos ao centro do campo porque tamén temos que falar da vitoria do Bergan de Diego González, que deu un clinic nas Eiroas. Antón, 3-0 ante o Lealtad, xa lle tocaba gañar o equipo de Simón Lamas. Que partido, De que tipo se resume dun xogo? É un caudal, é un volume ofensivo espectacular. Era un penalti fito. Quero dicir, o partido é para 5-6 sen ningún tipo de problemas, Sí, a verdade que sí, o propio Fito que fixo un partidón e que volveu ter moita participación ofensiva chegando a 3 cuartos tendo oportunidades. O el que marca é un golazo, tedes que poñer o resumo do xogo porque cae o balón no área, parece que ya vai pegar coa zurda, recorta pasando a por detrás co calcaño e marca gol. É certo que toca un defensor, pero un golazo de Fito pola acción que fai dentro da área, con ese central con alma de dianteiro que a verdade ten unha pinta de que vai ir escalando categorías tremenda. E despois, pois Diego que provoca tamén ese penalti que marra Fito, o Bergan de Simón Lamas que tivo moitísimas oportunidades. Diego fai o segundo e a verdade que fixo un gran partido no centro do campo Diego González, así que creo que tamén merece esta aparición no 11 galego. O gol en unha acción que coido que inicia el mesmo, hai unha apertura cara dereita e o centro despois dun rebumbio na área acaba aproveitando e marca ese segundo gol. Despois provoca o penalti que non consegue transformar Fito e acaba marcando o terceiro tanto Alex, así que 3-0 gañou o Bergan, un Bergan que mira cara arriba, é que non sei, é que hai unha lea espectacular, No, que non teño moito que... O sea, que... Ti que pensas, non? Quero dicir, está un pouco todo demasiado comprimido. Hai moitos equipos en 3 puntos que sobre todo teñen que estar pendentes do que pasa por detrás. Se os de atrás non suman, pero están sumando, véase Langreo, Sarriana, o Valladolid Promesa xa non tanto, pero estaba sumando ben pouco, Rayo Cantabria, Marino del Banco, teñen que estar pendentes para facer os seus puntos. Pareceme que vai a ser unha batalla espectacular as xornadas que quedan, que son 8 tamén nesta segunda federación. Que queres que che diga?
Perdeu un pouco o tren o Bergan, porque tiña Tan partido. Sí, pero tiña puntuación moi alta, está un partido, pero hai demasiado atasco. Entón, é un partido que gañas ti e que non gañan os demais. Perdeu a bala, por exemplo, o Coruxo, que leva tres derrotas consecutivas e caeu ante o Sámano por 2-1, ademais adiantouse no marcador, xa que perdeu unha bala tremenda para coller máis puntuación, máis coa derrota tamén da Unión Deportiva Ourense. O Fabril co empate, que segue líder despois tamén da derrota do Vetusta. Unión Deportiva Ourense 41, Coruxo 41, Bergantiños 38, Sarena 32. Bueno, vou tirar de contragafe, oxalá se meta un playoff o Bergan, pero a verdad que o vexo un pouquiño lonxe, o Bergantiños, non en puntos, pero sí quizáis nese atasco, hai demasiados equipos que superar. O lado de Diego González, volvemos a terceira, xoga. A verdad que tremendo, Mira que falamos del veces, mira que entrevistamos tamén, por exemplo, cando teñamos a sección no contraataque. Coincidimos no Exalta moitas veces, podese contar. Agora tamén Bigote Sistema. É un tipazo, é un auténtico tipazo, un crack. É a súa primeira aparición en 142 onces galegos, Cando mo dixo esta mañá foi en plan, miña nai. Marcos Mella, do Estradense, que sufriu, pero acabou gañando no Novo Municipal por 3-2. Sufriu polo apretado do marcador. É certo que creo que é un partido que por merecementos merece gañar o equipo de Manuti. Venceu, como digo, por 3-2. É a primeira aparición de Marcos Mella no 11 galego en 142 onces. Abriu o marcador con este gol. Xogada de Dani Pedrosa pola banda esquerda. Vai haber un pase aí filtrado para a chegada dun xogador do Estradense que cede de primeiras. É un bo gol, de chegador. Coa perna zurda aí a reviravolta. O gol de Marcos Mella, que despois... como sabía esta mañá Marcos Mella que entraba no 11 galego? Porque lle pedín o gol. Dixenlle, bueno, entón que mereces 11 galego. E dixo, nunca me metestes. E eu, que? Como? De verdad? Eu tiña a sensación de que xa entrara moitas veces, pero non, é a súa primeira aparición en 142 onces. Xa sabedes que temos un drive con todos os futbolistas que entraron en 142 onces que levamos, que coido que son unha chea deles. Filtraron o 11. Non, preguntamos sempre preguntamos, as fontes hai que preguntarlles sempre, a ver, sempre. A ver, se preparamos o programa, porque preparamos o programa. Digo eu. Non preparamos o programa. Aí está, mételle estera, que está o chat quente, mételle estera, me cago en tal. Digo eu. Toda razón, entón, toda razón. Bueno, que ademais do gol que estivo moi ben nese centro do campo do Estradense, un partido que remata 3-2 con ese gol de Enes Pereira nos minutos finais, pero xa fixera méritos Marcos Mella da Bondo para estar no 11 galego. O programa de Schrödinger. Eso non era teoría? Sí, algo así, ¿no? Non sei. Sodes uns botarates, miña nai, pero vaya dous vellos, ¿no? O sexa, que nos chamen vaya carcas, ¿no? Un pouco. Como? Botarate, ti escoitas a alguén de menos de 25 anos dicir botarate? Están mortos. Eu sí que estou, ahora, sí, eu sí. Están mortos e vivos ao mesmo tempo. Está Antón peor que a min, pero sí, pero bueno, eu dende os xoves a verdad que tamén estiven aí medio chungo. Os que se algún mirou o streaming do Galicia en Goles, era gracioso porque estaba eu todo o tempo cun vaso, un fluimicil, tomando pastillas todo o tempo para poder aclarar a gorxa, que aínda así está regularciña. É tempo de placas, Antón, é tempo de placas. Tempo de 1 hora e 45 minutos que levamos de streaming tamén. A culpa de Alex Pérez, que fala como na semana, que hai que traballar entre semana, é verdad. Xa que estamos con iso e como sempre planeamos a nosa vida no 11 galego, eu quero ir a algún partido da terceira este xoves. Vai onde queiras, eu vou estar na cama. Díxome Cristóbal de ir ao... A Londra Somos. No, Noia Somozas. Pasa que tampouco... Para mañá. Sí, 12:30. Tampouco é un partido no que se xogue moito, ¿no? Pero... Vai a Villa García o mércores? Xogan o mércores, no... Arousa Viveiro mércores a 7 da tarde. Non chollas o xoves, Anxo? No, eu o xoves no... Eu sí. É que eu pola mañá teño chollo, pola tarde tamén. O sea, pola tarde xa dixen que vou a bordo das compos, pola mañá teño que ir tamén a outro partido, pero que non é de terceira, entón... Que veña Vila García e que invite a algo. A que hora é o Arousa, o mércores? 7. Bueno, pódese mirar. Non sei, ir a Tanoia 12:30, Deixebre Arzúa, 4:30 en Sigüeiro, Copa do Sar. É outra opción, Guima, é outra opción. Vou no valorar. Por que che dá a risa? Non, por Deixebre Arzúa, 4:30 en Sigüeiro, Copa do Sar. Non sei, deume a risa. Perdón, non quería eu. A ver, defensor da Copa do Sar, veña, dame, saca o látego. No, dame. Estivo ben. Dan tamén troco de tempo, vai a chover. Estábamos na primavera, pero xa non estamos. Bueno, pues nada, quedamos na casa. Se non queres que vaya ningún, quedamos na casa. No, ti vai, traballa, rapaz. Va indo. Doble lateral esquerdo, porque por diante de Tomás Berardocci
xoga Óscar Fernández do Atlético Coruña Montañeiros. Volvemos, ou mellor dito, seguimos na terceira, porque falando do Noia Somozas, pois o Noia perdeu, caeu en Elviña por 3-0. Gañou o Atlético Coruña Montañeiros con 2 goles do de Badajoz do ano 2006, un dos artífices do Atlético Coruña Montañeiros a División de Honor, a segunda tempada, por tanto, que é adestrado por Jairo Arias, que lembremos foi adestrador que subiu o equipo juvenil do Montañeiros a División de Honra. Nese equipo estaba este Óscar Fernández, que é certo que con Pedro pois ten aí, bueno, repártense un pouco os minutos, non? Costoulle entrar ao principio, tamén coido que tivo unha lesión aí que lle impediu ter algo máis de participación ou polo menos estar disponible, pero que é certo que é un auténtico avión. E imos ver os goles, os dous con Cano tamén como protagonista nesa banda esquerda, os dous dobrándolle Óscar Fernández, que é un avión, aguanta Cano a súa chegada, filtralle o balón e acaba definindo cando mellor os defensores do Noia agardaban un centro. Un partido moi serio do Montañeiros, polo que estiveron contando tamén no Galicia en goles. Quen foi Alviña? Miguel, coido, non? Pois moi serio o Montañeiros. Eu creo que non foi ninguén. No. Pode ser que non. Ah, non, é verdad. Sí, é verdad, non foi ninguén, correcto. Bueno, este é o segundo, tamén de novo ten algo de fortuna aí no rexeite, pero de novo outra opción de Cano por banda esquerda, aguanta a súa, como lle dobra aí en banda e acaba chegando e definindo Óscar tamén coa perna zurda. Soutomaior Vilalonga en Soutomaior mércores ás 9, Copa. Hai que ver o Celta en Lión. Aí xa me complica, pero quédame máis cerca Soutomaior que Arzúa. O Celta é o xoves. Ah, é o mércores o partido de Souto. Bueno, pois é unha acción tamén. Os rapaces da Montañeiros teñen pinta de ser moito de subir highlights. Hai que engañar. Bueno, a ver, é certo que teñen moita xuventude, non, por demostrar. Eu creo que moito, se colles este equipo do Montañeiros e o reparas nel en 4 ou 5 anos, moitos deles, o normal é que fixeran carreira no fútbol. Creo eu, ten moitos nomes a apuntar. E ademais, por exemplo, sen ir máis lonxe, ten un par de cedidos polo Fabril, un polo menos, Carreira. Así que, non, quero dicir, se o Fabril ascende, Carreira pode ter a oportunidade o ano que ven de facer a pretempada co Fabril de Primeira Federación. Entón, bueno, estánse curtindo aí. Eu creo que hai moito chaval interesante que nun futuro, o propio Jairo Arias, pois pode dar que falar. Sergio Carreira cedido na Monta? Non. Dixen Sergio Carreira? Non, dixen Carreira. David, non? David Carreira. Antón pasa de movidas. Bueno, dous golazos dos Óscar Fernández que se estrean neste 11 galego. Está desexando rematar, así que imos xa co dianteiro. Podería ter entrado Mande Sidibe do Barco, que marcou o gol da vitoria, gol partita, pero finalmente decantamos Carreira, Palmeira, Ribeira, Ferrol. Decantámonos por Breixo Pereiro do Moaña, vitoria importantísima. Non lle gustará a Dani, pero caeu Atios, terceiro partido sen gañar do Atios, e caeu ante o Moaña, que está pelexando por eludir o descenso, e gañou co gol partida de Breixo. Esa canteira, di aí Adri Barraca. Breixo, que entrou no 66, aínda en idade juvenil, renovou esta tempada co Moaña, entrou no minuto 66, e nas postremerías do partido, mira que ben Mauro, como lle engaña aí co saque de banda e acaba metendo a punteiriña. Bueno, bastante xente do Moaña que nos dixo que ademais do gol, que non é o máis fermoso do mundo dos que metimos en Fica coa bola, estivo moi ben Breixo, axudando moito o equipo, así que tamén polo que significa o gol para gañarlle o Atios, o líder, nun partido no que tivo que poñer todo o mundo o mono de traballo no Moaña. Boa acción de Mauro, acaba metendo aí a punteiriña Breixo e marca o gol da vitoria nos minutos finais, así que coido que tiña que estar neste 11 galego. Picazo grave do Atios, confirmo. Pois así queda a clasificación, co Atios con 52, Pontevedra B 51, Porriño e Portonovo con 47, o Moaña por abaixo queda con 30 puntos, 29 Alerta Navia que lle gañou, agora veremos o Vilalonga, Centes 27, Choco e Tide 26, Sporting Celanova que caeu co Pontevedra B 3-0 20, Umia desoficiado xa 14 puntos, caese o Atios. A ver, que o Pontevedra B ven como unha moto, pero bueno, creo, sigo dicindo o mesmo, depende do Atios. Antón, depender depende dos dous, porque en 3 semaniñas hai un Atios Pontevedra. Aí quería eu chegar. Que revisaras o calendario para ver se había enfrontamento directo aínda, así que a ver. Pola comunidade de WhatsApp andan nerviosos os do Atios. O Choco xa en descenso tamén. A ver, o do descenso tamén hai lea de carai, porque o Choco leva
partidos sen gañar. Alerta Navia, esta vitoria desta fin de semana en Vilalonga, ademais agora veremos nas postremerías tamén do partido importante. Moaña que ten esa xeira de 7 de 9 xa saca un poquinho a cabeza. Veremos se o Tide lle chega tamén, que gañou esta finde para engancharse un pouco. Bueno, quedan xornadas aínda. Cuidado. A ver, eu creo que Vilalonga e Valladares xa non van caer aí a pelexa, non? No, creo que tampouco, Ten unha Así que a cousa marxe de un par de partidos. A cousa estará do Tide ou Moaña. Con maior respecto polo Celanova, pero bueno, son 7 puntos xa que son difíciles de recuperar. Veremos. Moaña imos a Ponteareas o domingo, partido difícil. Correcto, partido complicado, así que veremos que acontece nesta preferente sur. Así quedou 11 galego con Adri Tilas na porta, Adrián Altimira, Alex Pérez, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, David Costas Mojaendón, Tomás Berardozzi, Diego González, Marcos Mella, Adri Armental, xogadores da xornada, Óscar Fernández e Breixo Pereiro. Imos agora os destacados con vídeo. Ovidio González, bo profesional, sí E señor. ainda falta un tema por sacar, que é o tema da guerra, Viche outro día o comentario que nunca... Ai, no, quedei sen batería no teléfono. Eurtel, coido que é o seu usuario de YouTube, non sei como se chama, é un fenómeno. Sempre nos mira, é do team diferido, o capitán do team diferido, que en vez de búnker puxo como a definición na RAE. Espectacular. Un auténtico fenómeno que sempre está aí apoiando. Grazas a todo o mundo da xente do team diferido. Se chegastes hasta aquí, pois porcentaxe ChatGPT hoxe, 0%. Palabra clave, Antón, antes de ir cos destacados con vídeo. No, ao final, teño que pensar ainda. No, porque a xente igual marcha agora. 1h53 é moi momento para ir. Agora que veñen os goles importantes van a marchar. Veña, vale. Agora, os goles importantes, o sea, o que entra no 11 non importa, importan os goles destacados. Vale. Refuxio, seralmente de cemento armado e subterráneo para protegerse dos bombardeos. E como é o seu nome de usuario? Eutiel, correcto. Eutiel Requena. Un fenómeno, un auténtico fenómeno, sempre aí pendente no team diferido, así que aperta dende aquí xigantesca. O primeiro dos destacados con vídeo que acariñaron entrar neste 11 galego ou non, porque hai algúns que son por debaixo da preferente, así que non acariñaron entrar, pero que marcaron golazos, así que aquí están nesta sección de destacados con vídeo, a que hai que atoparlle un patrocinio, porque ás veces, como di Antón, hai máis nivel aquí que no propio 11 galego. Mirade o gol partita do Lemos, que sufriu contra Umia, contra o Cabeiro, pero acabou gañando. Iñaki Fernández, xogadón, mételle esta frutiña, esta bananiña maravillosa para que Iker Calleja de primeiras, picadiña Eloi. A verdade que Eloi sempre sae fica coa bola, sempre recibe golazos. O pobre non sei como fai, que sempre lle marcan golazos. Iñaki Fernández, como pero digo, tamén entrou unha vez, Sí, entrou, por suposto, pero é un golazo, é un golazo, sí. Sempre aparece. Iker Calleja marcando ese gol do Lemos nos primeiros minutos do segundo tempo, que significaría ese Lemos 1, Umia 0. Máis goles, acabamos de falar del, o gol de David Somoza do Alerta Navia, minutos finais do partido, marca un moi bo gol este rapaz do que xa falamos, moi interesante, marcou unha morea de goles, pero moitísimos goles no ascenso do Alerta Navia da primeira futgal a preferente. A verdad que está chamando a atención en preferente, un chaval moi novo. Marca este gol da vitoria do Alerta Navia para sair do descenso ante o Vilalonga 1-2. Lía algunha crónica por aí, o Vilalonga tivo as mellores ocasións, tivo moitísimas máis ocasións que o Alerta Navia foi máis efectivo. Proba diso este gol de Somoza, que tamén estivo nos destacados con vídeo. Mais os do Arzúa, ti bichos do Ibalotelli? Non os biche, sí? Sí. Cuidado. Ibalotelli, o Arzúa líder na primeira futgal, gañou 0-4 ante o Racing San Lorenzo en Santa Isabel. Eu xoguei no Racing San Lorenzo. Un coa dereita. O baloncesto do fútbol. Fútbol, chaval. E por aquí non, Este é un escándalo. Pois a min gusta máis o primeiro, Non, sí, claro. Que dous golazos de Ibalotelli que ten o Arzúa colíder, é certo, ten o Arzúa colíder no grupo 2 da primeira futbal, empatado a 50 puntos co Calo. Dous auténticos chicharros de Ibalotelli. A min gusta máis o primeiro. De feito, pareceme máis difícil de primeiras pegarlle así. Pareceme máis difícil o primeiro que o segundo, pero bueno, son dous auténticos golazos de Ibalotelli. Dúas maravillas que marcou, bueno, outro bello roqueiro do fútbol galego, e axudando tamén ademais o Arzúa nunha etapa complicada. Mais da primeira futgal, o meu tocaio Anxo Pereira, na derrota do Progresista
4-2 en Pardellas, o proxista onde xoga o amigo Bruniño Vasconcelos, que foi que nos mandou o gol. Pois atento, mira, o control aí, recurte cara adentro, vai a chegar o balón aí a Anxo Pereira, e de primeiras tamén, mira que melonazo, onde a pon, como digo, na derrota do proxista 4-2 en Pardellas ante o Xuvenil de Ponteareas. Que auténtico golazo de Anxo Pereira, increíble, cuidado. Miña nai, onde a pon. Puah. É tremendo, é tremendo. Temos máis, bueno, hoxe baixamos o barro puro, onde nos gusta, Lembras, Antón, que esta tempada fixemos unha excepción porque non entran xogadores no 11 galego por debaixo da preferente, pero houve un chavalín, un fenómeno, chamado David Álvarez, que marcou 10 goles co Cesantes da terceira Fulgal de Pontevedra, Grupo Primeiro. Entón entrou como bazo da xornada nun 11 galego e temos vídeo del. Na Gándara, o Cesantes marcou 5-2, gañou 5-2 ante o Rápido Bahía, marcou este golazo David Álvarez. Están segundos, no 11 galego, cando falamos con David levaba moitísima vantaxe, están segundos, a 2 puntos do campañón. David Álvarez, sabes cantos goles leva? Marcou 10 aquel día, leva 32, pichichi do grupo, o segundo leva 17, este foi o golazo de David Álvarez, pero non foi o mellor gol do partido, porque o mellor gol do partido marcou uno Aleixo da Viña. Ajá. Sí. Bueno, Aleixo, te lo canto. Cántalo, non te esgorxa. Aleixo, Nin gorxa nin enerxía, pero madre mía. Espectacular. Es algo cantado porteiro, dixi, home. Eu vexo que fai esa chilena e digo que entre, porque miña nai vaya 2 golazos do Cesantes esta fin de semana, grazas aos ficaboleiros e as ficaboleiras que non los enviaron. Bueno, a reacción da bancada no segundo de Aleixo é espectacular, e a chilena máis aínda, ademais moi boa calidade de vídeo, moi boa. Espectacular, amaga cunha perna e marca coa outra. E como tamén abrimos un pouco a veda dos goles xuvenís, pois tamén chegou un gol dun xuvenil de tacón. Xuvenil preferente, Ordes Ural B, gol do Ural B, do filial do Ural, Adrián Cabeiro Cabe, xuvenil de primeiro ano, 16 aniños. E mira o gol que marca, Antón. O centro aí lateral, aquí sí que o porteiro do Ordes xuvenil non estivo nada ben, perde o balón, e co calcaño, aí o tes. O gol de Adrián Cabeiro Cabe, futuro do Ural, sí señor. Aí están os goles que nos enviastes. E por suposto falta o mellor de todo dos destacados. O mellor de todo é a mensaxe que oxalá se convirta nun habitual do 11 galego de Fica Coa Bola, que é a mensaxe de Freddy Asecas. Bueno, un auténtico fenómeno. Mandou outro correo, o Gmail. Quería aproveitar o espazo que me dá Fica Coa Bola para voltar a reivindicar a necesidade de arranxo que teñen as instalacións deportivas no Morrazo. Aproveitar para mostrar ese apoio a todos os clubes, especialmente os de fútbol, tales como son o Alondras, o Cruzeiro, o Rápido de Bahía e a Escola de Fútbol Base de Cangas. Instalacións que distan moito de estar correctas para a práctica deportiva. Todos estes clubs levan anos tentando arranxar as súas instalacións, xa sexan céspedes ou outro tipo de arranxos necesarios no resto das instalacións. Hai que facelos un chisquiño máis curtos, Freddy. Por iso, por moi privados que sexan esos clubes, as institucións teñen a obriga de garantir as boas condicións para a práctica, sobre todo porque o deporte non é un luxo, é unha gran necesidade. Dende aquí o meu descontento xeral co Concello de Cangas, pero sobre todo coa Federación Galega, que manda ter en condicións os terreos de xogo, pero esta non aporta financiamento que os clubes non teñen para cometer eses cambios tan necesarios. No caso da Londras, teñen que ir a xogar o Casal porque os tempos de execución no campo de céspede non son tan grandes, de auténtica vergoña. Céspedes de Cruzeiro e Bahía 20 anos despois en a loitar os presidentes para que se poidan cambiar un céspedes que son ata perigosos para a saúde, e a Escola de Fútbol Base de Cangas atópase con todo tipo de trabas para ter uns vestiarios en condicións e un céspede que non sexa de terra. Todo o meu apoio e respeto para os clubes do Morrazo. Grazas, Antón e Anxo, polo que sempre facedes e polo cariño que metedes. Saúdos cordiais, Freddy Asecas. Honor. Está muteado, Espectacular. Empata Cis pro Rayo. Que 2 puntos perde o Levante. Claves. Só quedan o resto de destacados antes de marchar. 2 horas de programa. Non teño batería no móvil, tens que facelo ti. Non teño batería no móvil, así que tens que abrir Instagram. Sinto. Que non estaban apuntados. Non están. Están apuntados terceiro gol de Óscar Lorenzo co Melilla, Sidibe do Barco, Martín da Lama do Betanzos e Adri, o central do Porto Novo, que marcou o gol da vitoria ante o Atlético de Arnoia. Se queres pasar, pasamos, No. Vou nos dicir, porque a máis quero contar, pasa que igual lo hago mentalmente para non saturarme, a cantidad de xente que puxo Iba Balotelli.
Ah, sí, unha morea, unha morea. Ata el mesmo, ata el mesmo escribiu unos e dixo, teño que entrar no 11 galego que marquei 2 chicharros, xa lle dixen, por debaixo da preferente está complicado entrar. Grupo do Arteixo, gol e asistencia. Sí. Este bien nese partido. A verdad que foi un partidazo. Se chega a vencer o Atlético Arteixo. Cafú con rulos. Correcto. Adrián García, do Portonovo. Facede un ovazo arbitral ao trío do Viveiro, Céltiga, meréceno, vaya amarelas as de Anxo, meu Deus. Aí está. Aditielas, Mangazo. Iker Calleja 1, Iker Calleja 2, e Balotelli 1, e Balotelli 2. Rubo. Pero que aprenda a facer unha celebración decente. E Balotelli 3, e Balotelli 4, e Balotelli 5, e Balotelli 6. Iker Calleja 3. Perico Maestrador, 2 vitorias en 2 partidos, foi opción. Diría Pablo Mourinho que o seu golazo, pero non hai vídeo. A Unión Deportiva Somozas que di a unha persoa destacable e son eu, así que dende aquí os meus deces. E Balotelli 6. 7. Vou facer os Balotelli e despois e tal digo outro. E Balotelli 8, e Balotelli 9, e Balotelli 10, e Balotelli 11, e Balotelli 12, e Balotelli 13, e Balotelli 14, e Balotelli 15, e Balotelli 16, e Balotelli 17, e Balotelli 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, Media arzúa, tío, media arzúa, macho. Todo Melide. 34. Pero que Iker Calleja íbamos por 3. Palabra destacada, o sea, y Balotelli, sin dúbida. Y Balotelli. No chat, por favor, y Balotelli, un like y hypeade. Iker Calleja íbamos con 3 e son 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E non entraron, 14, ni un nin outro. 15, 16 de Iker Pérez. 16, sí. Iker Calleja. Despois David Somoza, que xa vimos o gol del. Mari Soriano do Depor, mellor adestrador Tono Velo da SD Negreira feminino. Adrián García tamén do Portonovo. Queda por aquí, queda xente. Minso, que tamén foi opción de adestrador. Mario Prol andaba por aí tamén. Agustín Ruiz, que tamén foi opción do Barco. Óscar Fernández, que estivo aquí, bueno, estivo no 11. Bruno Gago, que tamén foi opción de adestrador. Partidazo brutal de Moja, que entrou no 11. Altido de porque entrou no 11. Pablo Barranco, de Atlético con Barro, un xogador diferencial e con insignia Cangas do Morrazo. Marcos Mella, que entrou no 11. Non podo máis. Breixo, que entrou no 11. O de Alex Pérez, que entrou, estivo charlando con Nosco. Alex Cobo, portería, cero, un penalti parado inexistente. O penalti encachando porque di este comentario que foi o penalti. Espectacular. Fumber, o Paul Lalín, partidazo de Alex Pérez, que entrou neste 11. Marcos Pastoriza do Beluso. Mario Prol. E vai tocando en Exalta Adri Tielas, que entrou neste 11. Grande, Antón, bo traballo, sí señor, moitas grazas. Adestrador da xornada neste 11 galego 142, xa sabedes, cando hai 5 opcións ou máis, cando poñemos 5 opcións ou máis para votar, gañan 2 adestradores, os 2 máis votados. Como xo puxemos 4 opcións, por non pensar máis, basicamente, pois gañou só Peri López, así que na teoría e na práctica robamos unha aparición no 11 galego da xornada a Bruno Gago. Bruno do Beluso con 12 votos, Minso do Portonovo con 10, gañou Peri López, segunda aparición nesta tempada con 17 votos, Agustín Ruiz do Barco con 11. Algo máis, Antón? Tiña a botella inteira cando empezamos, non queda. Pouco máis, grazas. Algunha marca de botellas de agua? Se non é por ti eu isto, non, hoxe non, e a ver como estamos os xoves. Ánimo. E grazas por estar aquí de volta, os luns, que pasamos de puta madre aquí. Eso. Vémonos, cabreiro, a que sexa. Marca... A ver que facemos esta fin de semana. Iso. Era para facer reír dos partidos nos que estive na terceira, pero que pasou? Que estou grabando perfecto ata que son os goles nos últimos minutos, que claro, estou narrando e non podo narrar e gravar a vez, así que quedou a que non lles dea nada aos Somozas nin a Arousa por empatar no 95. Punto. Vémonos. No vindeiro vídeo directo de Fica o Cabola. Grazas a todos. A xente de YouTube, deixade aí a palabra clave e Balotelli.